aprobada por unanimidade. Moi ben, pois o segundo punto da orde do día é a toma de posesión do concelleiro don Jacobo e don Xácome García Soto. Entendo que chegou a credencial, que está todo conforme a declaración de intereses e todo o demais. Por lo tanto, invito ao concelleiro electo a que se acerque ao Estado para tomar posesión do seu cargo. Acato a Constitución por imperativo legal e xuro de defender os intereses do pobo galego e dos veciños de Ribadavia. Moi ben, enhorabuena. Benvido á corporación. Como lle dixen ao novo concelleiro, benvido a esta corporación. Xa somos todos os concelleiros que tiñamos que ser, e iso, desde logo, é a normalidade democrática que tiña que imperar nesta corporación e no noso pobo, que ao final somos os representantes que nos elexiron os seus vecinos para defender os seus intereses. Vamos a dar conta no terceiro punto do orden do día, a dación de conta das resolucións da alcaldía segundo o expediente que se acha na sesión. Moi ben. Pasamos ao cuarto punto do orden do día, que é a aprobación se procede do orzamento 2016, anexo de personal e bases de execución. Antes de nada, hai unha enmenda que se propuxo ao dictamen inicial que fixemos na propia comisión informativa e, polo tanto, dámoslle ao señor secretario que lea esa enmenda. Don José Ignacio Gómez Pérez, alcalde do Concello de Ribadavia, en base ao artigo 97.5 do ROF e artigo 23 do Regulamento Orgánico do Concello, en relación co punto 4 do orden do día da sesión ordinaria do Pleno Celular do día 25 de febreiro de 2016, a presentar a seguinte emenda aos orzamentos municipais de 2016 dictaminados na Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas celebrado o pasado 18 de febreiro de 2016. Primeiro, en lugar de amortizar a praza denominada responsable do Departamento de Promoción Económica, propóse a súa modificación de xeito que se manteña a praza ante unha hipotética reincorporación do titular da mesma, se ven dotes orzamentariamente con dúas mensualidades, con presuizo de que posteriores se fan as correspondientes modificacións orzamentarias. Segundo, unha partida para a posta en marcha dun proxecto de compatibilidade da xornada laboral de pais e nais con fillos, fillas entre 0 e 3 anos, co objetivo de completar o rol existente da escola infantil Galicia Azul de Ribadavia, cunha dotación orçamental de 6.000 euros. Cuarto, adecuarse as amortizacións do novo programa financiero para o exercicio de 2016, de acordo coas novas comunicacións das entidades bancarias, o que permite financiar as novas partidas creadas. Quinto, no capítulo segundo do orçamento, na partida referente a edificios e outras construccións, incrementase 20.000 euros para a reparación do centro social de Forasteros, Alfallo, Casa de Cultura e Esteros do Auditorio de Castelo, reduciéndose na mesma cantidad a facilidad referente a infraestructuras e bens naturais, que pasaría 80.000 euros, contemplándose a obra de reparación das ligaduras do señor Calero. Este es el capítulo cuarto de los correntes, suprimimos a partida de resolucións de mantenimento de cancelación por importe de 300 euros, creándose unha partida de vialidade a mantenimento de campo de fútbol, o cal gestionarase polo Servicio Municipal de Deportes, incluíndose no capítulo correspondente. Moi ben, gracias, señor secretario. Pois, sin máis, vamos a proceder ao inicio deste debate dos orzamentos e vamos a facelo pois
Vamos desenrolando pleno tras pleno. Empezamos, neste caso, por Compromiso por Galicia, por Manuel Candequeira. Vale, boas tardes. Bueno, en principio, desde este grupo, unha vez traballado os presupostos, parece-nos razonable. Tuvemos varias reunións co goberno, o señor concejal de Economía, o alcalde. Admitíronse unha serie de propostas que Compromiso por Galicia levaba no seu programa electoral, por lo cal nos parece razonable para este orzamento do ano 2016. Tamén quero salientar que en todo momento hubo capacidade de diálogo por parte do goberno con este grupo e a miña persoa en particular. Tamén vexo que se cumpre o teito de gasto que nos exixe a normativa. Entendemos tamén que unha das partidas importantes sempre vai adicada ao eido cultural, se mantén, incluso en algún caso se incrementa. Sabemos que as circunstancias do noso municipio son as que son, entón sabemos que esa partida importante a todas as actividades culturales, que sabemos que axuda moito ao desenvolvemento económico do povo, xa que desde o mes de maio prácticamente, é dicir, desde Semana Santa hasta novembro, a cantidad de actividades culturales que ten este municipio aportan unha sustanciosa partida económica a toda a economía do concello. Entón tamén nos parece salientable o tema cultural. Vendo esta emenda que acaba de propor o señor alcalde, tamén nos parece razoable, non? Eu observo algunha aportación que fixo algún outro grupo, como foi Ribeiro Común. Parecenos razoable eses pequenos cambios que hai no orzamento, non? Entonces, en definitiva, desde este grupo e na miña persoa, Compromiso por Galicia dalle un sí ao orzamento 2016. Moitas gracias. Moitas gracias, Manuel. Compromiso por Galicia. E seguimos por Ribeiro en Común. Gracias. Gracias. Gracias a vos. Bueno, primeiro, antes de nada, gostaria de comenzar pola valoración xeral do orzamento, non? Xa que é un orzamento que a Ribeiro en Común non lle gusta por moitos motivos. Primeiro porque o método de elaboración non é o que nos entendemos por participación vecinal, non se recolleu nin participación vecinal nin a participación do tecido asociativo. Nos nosos principios está a participación directa vecinal. En ningún momento se contou con esta participación da cidadanía. E iso a pesar, nos levámoslo no programa, pero iso a pesar de que o grupo de goberno o levaba tamén no seu programa, non? Entón, bueno, isto entendemos que no que queda de legislatura e agardemos, así o propondremos en casa máis tempo, de que o goberno está máis que obrigado, o levaba no seu programa, este método de elaboración donde a xente opine, donde quere meter o seu dinheiro, porque ao final o que estamos a falar cando falamos de orzamentos é que queremos gestionar o dinheiro que non é noso, sino que de todos e todas as que pagan os seus impostos. Despois vemos moitas carencias, pero a pesar destas carencias nos plantexamos estes orzamentos de maneira constructiva. E así, nas últimas semanas fixemos achegamentos, nas propias comisións informativas, na Comisión Informativa de Facenda fixemos unha serie de achegamentos e mesmo esta semana aportámoslle ao Concelleiro de Facenda cuestións que
quizás por ser pragmático, porque poderíamos empezar por outras moitas cuestións, pero entendemos que, por exemplo, o plan de emprego é imprescindible para este Consello. Facemos esta aportación no sentido de que entendemos que hai moita xente que é parada de longa duración, mesmo hai xente que está á beira da xubilación e non pode facelo justamente porque faltan uns poucos meses, un pouco, casi un ano para acabar. Entendemos que dentro desta institución, non sendo a súa labor principal, sino que sería autonómica, pero entendemos que en época de crise as institucións como o Concello de Ribadavia están tamén para aportar neste sentido. Entendemos que hai infraestructura e hai técnicos suficientes para que fagan este traballo digamos de colaboración cos parados de longa duración, e entendemos que así o aportamos que hai máis que capacidade para chegar á colaboración entre estes parados con empresas que se subvencionan a súa financiación. Entendíamos tamén que hai obras, e sei perfectamente, son consciente de que hai miles de obras por facer neste Concello, pero por algún hai que comezar. E por iso propuxemos nominalmente que se comece, por exemplo, pola rúa Muñoz Calero, onde existe bastante demanda sobre a mellora cando menos das súas beirarrúas. E ademais, comezando pola rúa Muñoz Calero, porque desde recientemente entendemos, e así se dixo xa neste pleno, pasou, despois da último arranxo da Xunta, que era a anterior titular, pasou a ser de titularidade municipal. Por conseguinte, a responsabilidade fundamental volve ao Concello. Por tal, entendemos que é un bo sitio por onde comezar as innumerables obras que necesita o noso Concello. Plantexamos tamén a necesidade de ir reestruturando certos recursos que moitas veces se destinan directamente con subvencións a veces nominais, e así o plantexamos no que se refire ao mantemento de campos de fútbol. Entendemos, como en calquera administración, que debe ser os propios técnicos e o propio concelleiro que decide nesta casa, na casa da administración, donde se destina o dinheiro previo informe de necesidade destes recursos, justificados e non de subvencións nominais. Por iso propuxemos esta modificación. Falamos tamén da cuestión da galiña azul, da escola infantil. Entendemos, ademais, que a nosa proposta quedase curta, sabémoslo todos. Hoxe mesmo estivo o noso grupo ali, vimos e nos pasaron os datos de que hai 14 nenos e nenas, é dicir, 14 pais e nais que están en lista de espera, 14 nais e pais, dos cales 6 son deste Concello, están censados neste Concello, no que non poden levar os seus nenos e as súas nenas á escola infantil, é dicir, o que antes se chamaba gardería, e, polo tanto, entendemos que é un problema imprescindible que hai que atallar tamén, si pode ser, o antes posible. Comezamos cunha proposta de chegar a completar a xornada que ofrece a Galiña Azul, que é de 8 horas a 6:30 da tarde, sabendo que nin no seu comezo nin no seu final é suficiente para chegar a moitos horarios laborais de pais e nais que teñen a sorte de ter traballo e que teñen a seus fillos e fillas nesta escola infantil. O cal entendemos que, sendo novamente unha competencia autonómica e unha responsabilidade directa do conselleiro, que, por certo, se pavoneaba en todos os telexornais onte mesmo, dicindo e prometendo que ningún neno vai a quedar sen prazas, aquí xa temos o exemplo de que en Ribadavia non é así. Ben, pero o Concello non se pode facer alleo a esta responsabilidade e, desde logo, nos entendemos que debe ser así recollido e, polo menos, debese entrar e comezar por algún lado, e entendemos que esta aportación sería suficiente cando menos para completar a xornada que ofrece actualmente a Galiña Azul. Despois, derivado dun debate previo de fai 3 plenos no que se trataron os plans provinciais,
Este mesmo grupo propuxo no seu día que eses plans provinciais se aumentaran con partida propia desde o Concello. Non pudo ser así, ou polo menos non había garantías de que isto fora así, e polo tanto volvemos a propor cousas bastante necesarias que nos entendemos imprescindibles. Por exemplo, pequenos arranxos e accións na Casa da Cultura, comezando pola súa balconada e pola súa fachada, que entendemos que non ten a mellor imaxe posible para unha Casa da Cultura. Por non falar que falta cando hai noite e non hai luz, faltan un punto de luz ali, na súa entrada. Pequenos detalles tamén dentro, os camerinos, cuestións do auditorio tamén habería que acalalo. O local social de Francelos, o segundo andar deste local social nos entendemos que é imprescindible, atópase en total deterioro e abandono. O mesmo pasa, ainda que en menor grado, o Centro Social de San Pablo, con diferentes eivas, e as reformas dos vestiarios do castelo, onde se celebra unha das, eu entendo, unha das accións culturais máis importantes da provincia e do teatro a máis importante, e que é a Mostra Internacional del Teatro, onde se atopan os vestiarios. A pesar destas propostas, entendemos que son insuficientes, pero desde este grupo queremos agradecer ao grupo de goberno que se recollan como enmendas. Sabemos que faltan moitas, faltan dúbidas incluso por concretar, por exemplo, onde se ornamentará, no caso de que saia elixida e aprobada a creación de escolas municipais de deporte, que é unha proposta que traemos o sorteno nos puntos máis adiante. De ser aprobado, sairía inmediatamente esa dúbida, porque entendemos que é unha proposta máis que necesaria para sobre todo a xente máis nova, para os seus pais, para que teñan unha atención como é debido. Teremos oportunidade máis adiante de falar desta proposta, pero unha cuestión e unha moción que trae acarreado a súa implementación, trae acarreada tamén orzamento propio, co cal son dúbidas que quedan encima da mesa. O mesmo vai a pasar con outra moción que temos, que é o de control de colonias de gatos de rúa. E, bueno, independentemente de outras propostas, en base á consideración de que son achegas insuficientes, valoramos como moi positivo que o goberno as faga súas. E, sen máis, se despois hai máis oportunidade para falar, gustaría. Moi ben, gracias. Xacome, gracias. Cando se nos achegan estes orzamentos, en primer momento vemos difícil a súa valoración, posto que solicitamos previamente a memoria de gastos e non se nos foi achegada ata a última semana. Podemos ter feito máis propostas, mas dende o grupo do BNG creemos que o achegamento que se pode facer modificaría a liña ideolóxica do propio orzamento. A parte, temos xa a experiencia de outros anos no que as propostas que se acordan co propio grupo municipal finalmente non se levan a cabo. Son orzamentos do cemento, moi centrados en obras, e en cambio na prensa dice que son os orzamentos sociais. Si nos vamos a degullar por capítulos, vemos como hai unha baixada nos servicios sociais, onde desaparecen cuestións como as actividades extraescolares, como a reducción na partida de material escolar, que parece que porque non se chega a gastar temos que eliminar a partida, cando se poden dedicar a outras medidas, como pode ser a dar almorzos aos meniños que moitas veces nas súas casas non os poden recibir. A parte que agora, xa unha vez que chegamos finalmente a coñecer o
gastos do Concello, vemos como hai partidas grandes en executar, como poden ser a do lixo e a da luz, que son partidas enormes. Creemos que dende este grupo municipal se quixo transferir a recollida do lixo á Deputación porque entendía que saía máis asequible para as arcas municipais, mas finalmente non se acometen os pagos e non entendemos cual é o problema, e creemos que se deben buscar outras medidas de tratamento dos RSU para evitar o número tan elevado de gasto en este capítulo. Así como vemos un incremento no gasto de persoal eventual, que dá a sensación de que se practican políticas de contratación directas con claro intención electoralismo. Pasa de 1.000 a 12.000 euros no capítulo 1. E, bueno, despois na seguinte intervención falaremos. Gracias, Sator. César, Partido Popular. Bueno, entendo que César. Sí. Vamos a ver. Bueno, en primeiro lugar, eu creo que gustaríame apuntar unha cuestión de forma, que creo que é importante. Eu entendo que en todo momento, cando se plantea unha emenda ao orzamento municipal, ademais unha emenda de significación, porque se están presentando pois cuantías que non estaban recollidas no primeiro proxecto de orzamento co que traballou o noso grupo para a preparación deste pleno e para a toma dunha decisión en base ao orzamento, creo que o mínimo polo que se debería ter empezado por parte do Concelleiro de Facenda explicar esta emenda detalladamente e decirlle aos grupos en que consiste e como se quere implementar e levar a cabo. Eu creo que eso sería o mínimo para poder empezar a falar, porque, como vostedes saben, que son os que nos trasladaron a emenda, acabamos de recibir hai 5 minutos. Entón, eu creo que eso, xa por unha cuestión de norma, sería o primeiro para empezar a falar. Evidentemente, nos datos absolutos do que é o orzamento municipal, pois hai varias cousas que podemos ir comentando xa e que de feito vamos a comentar. Estamos con un orzamento no que o gasto de persoal se incrementa un 4% respecto ao orzamento 2014, que era o que está vixente hoxe en día. Incrementase tamén un 24% o gasto corrente respecto ao orzamento de 2014. Estamos a falar de que só en gasto de persoal e en gasto corrente o Concello de Ribadavia consume o 77% dos recursos, o 77% do seu orzamento. Sabemos, todos saben que existen recomendacións por parte de diferentes administracións, en concreto a Administración Xeral do Estado, de reducción de gastos en capítulo de personal, necesidades que veñen, digamos, impulsadas por o plan de axusto que está acollido o Concello de Ribadavia. Entendemos que en algún momento haberá que asumir esta realidade, haberá que asumir o descenso a necesidade de descender na partida de gastos de persoal, pero xa digo, realmente respecto a 2014 neste caso estás incrementando en un 4%. Esos son datos que dende logo nos parecen significativos e dignos de mención. Despois hai cuestións tamén que queremos mencionar que son, a verdade, que isto é unha especie de reiteración do que ven ocurrindo nos últimos anos. Nos xa no mandato pasado en moitas ocasións fixemos referencia pois a cuestión temporal da aprobación do orzamento, porque entendíamos que o orzamento se ten que estar xa vixente cando se inicia o ano en curso. Vemos que iso é unha práctica que non, bueno, por algunha razón o goberno non quere levar a cabo ou entende que non é necesaria, pois, bueno, unha cuestión de forma, pero que nos entenderíamos que se debería facer así. Despois hai cuestións que tamén nos preocupan cando se produce incremento no capítulo 2, no capítulo de gastos de bens correntes e servizos, xa digo, un incremento do 24% respecto a 2014. A verdade é que nos preocupa que siga existindo no informe económico-financeiro de intervención ese sinalamento ou esa advertencia que está presente neste caso dende o ano 2011, que dende que eu son concelleiro e moitos dos meus compañeiros tamén somos dende ese ano, está sempre presente a advertencia da intervención de que en este Concello en moitos casos non se está a cumplir o procedimento a seguir para o gasto corrente. Vemos que unha partida de gasto corrente se incrementa un 24% e ao mesmo tempo se nos
servizo debería, leo textualmente o que sinalo o informe de intervención, cada servicio deberá presentar no Concello proposta de compra que deberá ser aprobada por órgano municipal competente, alcaldía ou xunta de goberno, segundo as contías, ou ben requerirá o visto e prazo do concelleiro responsable da respectiva área. A demandita proposta virá valorada, describirá os materiais necesarios, o destino a que se dedicará no establecemento no que se adquirirán, cando non sexa necesario o procedimento de contratación previa. No caso de averías que precisen urxente reparación, non será necesario facer proposta de compra previa, pero sí xustificar posteriormente a urxencia. A intervención municipal informará antes de autorizar o gasto sobre a existencia de crédito orzamentario, sendo responsables dos gastos contraídos os que houberan contratado o marxe do procedimento legalmente establecido. É dicir, volvo o que dice ao principio, que en algúns casos non se está a cumplir con este procedimento que implica ou que sinala como ten que levarse a cabo o gasto corrente nunha administración pública. Para nós isto é preocupante, sobre todo cando, como dicía antes, estamos a falar dun capítulo, dunha partida esta de gasto corrente que se está incrementando nun 24% respecto ao orzamento anterior. Evidentemente, xa é algo que levamos reiterado ao longo de moitos anos e que, bueno, vemos que sigue estando presente no informe de intervención, por lo tanto, sigue sin gastarse conforme, en moitos casos, conforme o que marca o procedimento administrativo. Esperamos que no orzamento do próximo ano, pois, isto desaparezca e a intervención non teña que sinalar que se está executando gastos sin entender os procedimentos legalmente establecidos. Eso por unha banda. Por outra banda, falando un pouco pois, do que podemos interpretar de emenda, porque xa digo, acabamos la de recibir, evidentemente, pois esperamos que ahora no turno de intervención do Concelleiro de Facenda se nos intente facer unha explicación pormenorizada desta emenda. Nos, dende logo, hai unha cuestión que temos clara, de que, por exemplo, o feito de que aparezca recollida unha cantidade, neste caso 80.000 euros, para o arranxo das beirarrúas de Muñoz Calero, é unha cuestión que nos parece positiva. Nos queremos recordar neste momento que cando se presentaron proxectos para o Plan Provincial de Obras hai uns meses que cada grupo fixo propostas para o Plan Provincial de Obras, o noso grupo presentou a proposta de que se incluíse no Plan Provincial de Obras o arranxo de beirarrúas de Muñoz Calero e esa proposta foi rexeitada. Entonces agora, dende logo, nos alegrámonos de que esa proposta agora se introduzca no orzamento. Aínda que hai unha cuestión tamén, porque podemos ver aquí que non só estes 80.000 euros para a reparación de beirarrúas de Muñoz Calero, vemos tamén que se incrementa ou que se implementa unha partida de 20.000 euros para a reparación do Centro Social de Francelos, Sampaio, Casa de Cultura, vestiarios do Auditorio do Castelo, e hai unha cuestión que nós tamén nos gustaría sinalar, que nos recordamos que no 2014 o noso voto foi favorable ao orzamento municipal. Nos daquela fixéramos unha serie de propostas e achegas para ser incluídas no orzamento, entre elas, nomeadamente, unha implementación dunha partida de 60.000 euros para arranxo de infraestructuras no medio rural, unha partida que, ademais, no momento no que se implementaba, nos falábamos, nomeadamente, do arranxo da pista da carretera de acceso a Santa Cristina, un compromiso que teóricamente se asumiu naquel momento polo goberno e que, polo tanto, nos votamos a favor dese orzamento e que, desgraciadamente, a día de hoxe, 2 anos despois, está sin executar. Entón, dende logo, a nos danos moito que pensar este feito, e entonces, cando vemos aquí este punto quinto da emenda que presenta o Goberno Municipal falándonos de actuacións no Centro Social de Francelos, en Sampaio, na Casa da Cultura, nos vestiarios do Auditorio do Castelo e nas beirarrúas de Muñoz Calero, nos gustaría, ou creemos que sería fundamental para poder creer realmente no espírito desta emenda, que se implementase un cronograma de cando se van a levar a cabo estas actuacións. Nos xa non nos vale decir a boa vontade de vamos a facer isto ou isto outro, non, xa a nosa confianza foi, digamos, traicionada nunha primeira ocasión, e evidentemente nos, para poder confiar, ainda que xa non digo confiar porque é difícil facelo no goberno municipal, pero para polo menos interpretar boa vontade nesta emenda, si nos gustaría que se nos falase dun calendario para implementar ou para levar a cabo estas actuacións. Hai, ademais, outras cuestións que me gustaría sinalar tamén,
e que creo que son importantes. Aquí neste pleno, desde que se iniciou o mandato, teñense presentado diferentes iniciativas por parte de diferentes grupos, iniciativas, moitas delas aprobadas por unanimidade, por lo tanto tamén co voto favorable do goberno municipal, moitas delas propostas ou iniciativas nas que cando se debatía, remítome por exemplo ao pleno do 30 de xullo deste ano, podese revisar a acta, está recollido na acta, cando se presentou este grupo, o Grupo Municipal do Partido Popular, unha proposta para estender o servizo de limpeza ás localidades do medio rural, proposta aprobada por unanimidade, se nos falaba por parte do goberno municipal, neste caso, de que si había espírito de levar a cabo esta proposta, de que se nos iba a trasladar un cronograma coas actuacións, non se nos trasladou a día de hoxe, e que ademais para levar a cabo esta proposta era necesario implementar unha dotación económica que desgraciadamente non está no orzamento do 2016. Por lo tanto, vemos que unha proposta que se aprobou por unanimidade neste pleno é que o goberno sinalaba que era necesario dotación económica para levar a cabo esa proposta, no orzamento do 2016 non está recollida. Falamos tamén, gustaríame sinalar tamén o pleno do 24 de setembro, no que se debatiu, entre outras cousas, unha moción presentada por Ribeiro en Común, na que se instaba ao goberno a levar a cabo as actuacións necesarias para que o abastecemento e saneamento chegase a todas as localidades do concello, nomeadamente o caso das Chabolas e o Seixo. Ben, é curioso porque naquel debate tamén se pode consultar a acta, pois neste caso nos falábamos da necesidade de introducir precisamente no orzamento municipal unha partida para levar a cabo esta actuación, pensando no cofinanciamento que debería aportar o Concello para levar a cabo esta actuación no caso de que se acadase financiamento de outras administracións públicas. Naquel momento, por parte do voceiro do goberno, se sinalaba, vou a ler textualmente o que está recollido na acta, que non hai inconveniente en que o Concello fixe unha partida nos orzamentos, se ben entende que debe cofinanciar Augas de Galicia e demais. Vemos, lamentablemente, que a día de hoxe neste orzamento non hai unha partida fixada para levar a cabo a actuación da mellora do abastecemento das Chabolas e do Seixo. Por outra banda, tamén se nos ten sinalado en diferentes ocasións, lembro o pleno pasado, se mal non recordo, no pleno pasado se facía unha referencia por parte do voceiro do goberno sobre o abastecemento e saneamento de San Cristóbal, que necesitaba unha mellora, incluso de algún xeito se invitaba, neste caso, a que eu, como portavoz do PP, intentase tamén apoiar unha proposta deste tipo ou buscar financiamento para levar a cabo a mellora da rede de abastecemento e saneamento de San Cristóbal, e vemos que, desgraciadamente, o orzamento de 2016 non recolle ninguna partida, que era unha oportunidade fantástica para mostrar a intención do goberno para levar a cabo realmente esa actuación, e non recolle ninguna partida para implementala. Entón, dámonos conta de que moitas veces os debates que se levan a cabo neste pleno e as iniciativas que se aproban, en moitos casos por unanimidade neste pleno, ao final non son máis que brindis ao sol, porque realmente, cando hai que levar a cabo, hai que tomar as medidas necesarias para poder levar a cabo estas actuacións, pois vemos que no orzamento non están recollidas, xa digo, non está recollida unha partida para dotar de maiores recursos o servizo de limpeza para que poida ir a todas as localidades do medio rural, repito, proposta aprobada por unanimidade deste pleno. Non hai unha partida para cofinanciar o abastecemento e saneamento das Chabolas, proposta aprobada por unanimidade por este pleno. Tampouco nos atopamos con partida para abastecemento e saneamento, mellor abastecemento e saneamento de San Cristóbal. Entón, pois a verdade é que nós somos moi escépticos, e temos que selo, evidentemente, frente ás propostas que se plantean, por exemplo, nesta emenda. Xa digo, creo que para que nós, de algún xeito, puidésemos confiar na veracidade desta emenda, unha verdadeira intención de levar a cabo estas actuacións, xa habería que dar un paso máis por parte do goberno e habería que marcar un cronograma de actuación, porque sería a única forma de poder, de algún xeito, controlar si se executa realmente o que se está plasmando nesta emenda, que, polo tanto, se está incluindo no orzamento ou non. De todos os xeitos, xa digo, nós, evidentemente,
hai cuestións que nos parecen moi positivas, como este caso concreto da inclusión da partida para actuación nas beirarrúas de Muñoz Calero, porque, como sinalaba ao principio da miña intervención, xa foi unha proposta que fixemos para o Plan Provincial de Obras. Entón, nese sentido, nesta primeira intervención non teño nada máis que decir, simplemente emplazo ao Concelleiro de Facenda que nos faga na medida do posible unha presentación desta emenda que evidentemente non puidemos discutir o contido da mesma en comisión informativa e, polo tanto, creemos que é unha cuestión de procedimento que debe dársenos información sobre a mesma aos grupos. Moi ben, gracias César. Bien, Javier, boas tardes a todos. Bien, vamos a ver, eu penso que os orzamentos en sí non son a emenda. A emenda é unha parte pequena que vai dentro do orzamento, pero non é o orzamento na súa totalidade. Con respecto, vou empezar polo final, con respecto á cofinanciación tanto do saneamento e do abastecemento tanto da Grova como de San Cristóbal, como usted como comprenderá, non levamos facendo orzamentos onte. Entonces, pois a verdade é que tendremos que ter cofinanciación por parte da administración para poder poñer a cantidade, non poñer un brindis ao sol nestes orzamentos. Na Grova vai o compromiso que así se adquiriu no seu día por veciños para facer o tema do pozo, que son en torno a 6.000 euros. Aí sí que vai recollido, e nós se tuviéramos ahora mismo o compromiso da administración autonómica de que tiñamos que poñer 40, 50, 100.000 euros para poder cofinanciar ese proxecto, non dúbida que o iba a ter. O mismo co de San Cristóbal, que por certo debe estar morto no peixón desde fai 5 ou 6 anos ou máis. E ojalá que o tuviéramos que facer un esforzo para financiar esos dos proxectos, porque esos dos proxectos pois non chegan ou non se lle escoitan, e iso que é verdade, que dice usted. Se levan aprobado, sobre todo o de San Cristóbal, varias mocións co voto favorable de todos os grupos, hai que dicilo, pero sin en cambio a Xunta de Galicia non lle deben estar facendo bien, porque ao fin e ao cabo non nos dicen que, mira, poñede tanto para poderos aprobar. Por lo tanto, estas dúas partidas, a verdade é que nos gustaría a nós tamén poder contemplar a partida pois nele. Con respecto ao tema de Santa Cristina, pois é verdade, e a nós tamén nos gustaría ter feita a actuación. Pero bueno, eu non vou culpar aquí a nadie, non vou ver o meu estilo, pero se non o damos feito por os canales que realmente tiñamos pensado, que realmente pois debe haber outros compromisos, aí pois o utilizaremos polo canal privado, pero é certo que o tema ese é un compromiso adquirido e o vamos a realizar. Mais alá do tempo tamén que nos realmente o fixéramos, pero bueno, por H ou por B, por A por Z, pasa a pelota un apollado, teño compromiso, tens que estar. A verdade é que, efectivamente, pois a temos que realizar. Con respecto ao capítulo 1, nós non vamos vendendo ningún voto, ningún favor, ni nada. Simplemente se reconocen o que marca a lei e os requisitos que eu entendo e o grupo de goberno entende que debe ser así. Aquí non se plasma máis o realmente estricto. É dicir, os funcionarios no seu momento tuveron unha congelación salarial que despois o goberno decidiu devolver a través dunha serie de ejercicios, e para este ejercicio pois corresponde unha cantidade pois que supón para o ano 2016. E é o que se fai, contemplar esa partida, contemplar o que dice o goberno para os salarios deste exercicio, que é en torno a 1%, e ao mesmo tempo meter 5.000 euros co personal laboral para a regulación dos trienios. Eu penso que é xusto e notorio que xa fai anos que tiña que estar regulado. Por lo tanto, facer unha regulación para que cobre no mesmo período que teñen os funcionarios, é dicir, cada un ten que cobrar os trienios por os servicios que leva prestado pois a calquera empresa e a calquera administración, eu entendo que son horas de regularizar o personal laboral. Por lo tanto, nos aquí non vemos vender ninguna moto, ningún favor, simplemente recoñecer o que é xusto e o que é de lei e o que nos impone que teñemos que recoñecer, como son o tema das pagas extras e como son o tema da subida salarial. Eu penso que, bueno, pois que quedou definida perfectamente a emenda, non tiña ningún problema de comentario por parte da lectura do propio secretario, e o que aquí se fixo foi na modificación, pois foi unha chega orzamentaria, pois bueno, pois por parte do capítulo 1 de un traballador que sabemos toda a situación que está,
ten aproximadamente 10 meses coberto pois por a Seguridade Social e quedan, pois, bueno, nos entendemos que seguirá así, pois, bueno, efectivamente, o informe de intervención así o decía, e recorremos ese período que queda sin cubrir deste exercicio do 2016 por parte da Seguridade Social. O que nos facemos é darlle cobertura orzamentaria por se acaso un hipotético caso non se continuara ou realmente non pasara a outro nivel da Seguridade Social. Por lo tanto, esa é unha das achegas que vai na emenda, que aparte eu facía pois, o propio informe da intervención. Despois se recoñecen pois, esos 18.000 euros o plan de axuda de inserción laboral para os parados de alta duración. Habrá que regulalo como se fai. Eu penso que nós vamos estar traballando e todos queremos que participedes todos para poder desarrollar o que é o reglamento que regule este tipo de axuda, igual que o tema da conciliación do tema da galiña azul. Non sabemos o que vai pasar con este tipo de escolas, non sabemos se vai seguir, a vai cambiar, a vai suprimir. O que si está claro é que nos entendemos que as teñen que seguir mantendo, incluso as teñen que seguir potenciando. E nós, pois o que está claro é aumentar un pouco máis o servicio para a conciliación da vida laboral. A maiores, pois, hai unha serie de propostas que aquí se nos fan para cubrir unha serie de... E tamén vou dicir algo con respecto a este tema, con respecto á Casa da Cultura, con respecto ao local social de Francisco de San Pablo e con respecto aos vestuarios do auditorio. Se implementa a partida con respecto ao que é o gasto dos edificios municipais e, por lo tanto, eu digo que está ben facer, pero tamén está ben conservar. E, por lo tanto, entendo que unha vez que se fagan as actuacións, en algúns locais se así fixeron, e, bueno, pois a verdade é que fixeronse prácticamente en todos, e uns teñen máis continuidade e máis conservación que outros. Por lo tanto, tamén habrá que velar pola conservación pois, dos mesmos, non? E nós todo o que sea mellorar, e sobre todo tamén o tema da partida da rúa Muñoz Caleve. Eso tamén faremos o que é por parte das arquitectas municipais un estudio, o levaremos a comisión, debatiremos sobre el e prepararemos esa infraestructura, que nós non estamos en contra delo. Pareceu que cando fixemos o plan provincial que o grupo de goberno estaba en contra desa activación. Nós entendemos unha filosofía nas actuacións e así entendemos que as debemos defender. Por lo tanto, pois, así se preparará o estudio e así se planteará pois, a todos os grupos. Entendo pois, que a verdade, se estamos todos de acordo, así a executaremos. É verdade que antes era a titularidade autonómica e agora pasou a ser a titularidade por municipal, pois tocache pois, este Concello pois executar, pois regularizar e arreglar o que é a propia infraestructura. Pero non só esa, senón actuaremos tamén na urbanización pois, na Antigua Nacional 120, no que é a zona de Valdepereira. Temos constancia de que a Xunta de Galicia vai facer unha actuación sobre o asfaltado e nós pois, faremos unha actuación sobre as beiras rúas e o assentamento pois, daquela calle morta que quedou da Antigua Nacional 120, igual que faremos unha actuación entre o que é a carretera de Carballiño ali a Embar e as vivendas sociales. Lle daremos pois tamén unha actuación pois aquel camiño que incluso con un alumeado e, por lo tanto, entendemos que, bueno, pois é verdade, como dixo algún portavoz, habrá que empezar por algúns sitios porque son moitos os que carecen delo, pero a verdade é que temos que empezar por algo. Con respecto ao que se dicía do tema do plan provincial, se fixeron as valoracións de este Concello, a parte dos recursos que pon a propia Diputación, a maiores temos que poñer en torno a 10.000 euros na propia dirección debido á valoración das técnicas municipais. É dicir, se nós dicíamos que naquele momento esa actuación se iba a quedar pequena para aí, pois tamén se queda pequena por o que estamos facendo, polo tanto, pois aí tamén vai ir unha partida para poder cubrir o compromiso que naquele momento se fixo. Eu penso que os orzamentos en ningún momento desvirtúan os asuntos sociais, máis ben todo o contrario, e os mantén. Os asuntos sociais hoxe supón
unha partida orzamentaria que está desglosada en diferentes puntos en torno a 500.000 euros, a medio millón de euros, e eu penso que é unha cuantía bastante importante. De feito, a valoración por parte da Administración Autonómica así non lo dice, que somos un dos concellos que mellor funcionamos nos asuntos sociales. Os asuntos sociales sempre foi unha aposta por parte de diferentes grupos municipais e o vai seguir sendo. É dicir, con respecto ao tema cultural, pois nós, a verdade que neste orzamento lle damos pois máis capacidade, pois o que son as propias asociacións, a propia Festa de Historia, de incrementamos 1.000 euros para este exercicio, e a intención deste grupo de goberno pois é incrementar 3.000 euros pois nos diferentes orzamentos nesta legislatura. A Noite Meiga lle damos 500 euros, o artificial outros 500, e, por lo tanto, penso que, é dicir, que é un pequeno guiño que se podía facer máis, pero eu penso que é un gesto da intencionalidade do grupo goberno cara ás asociacións que operan por neste concello. Por lo tanto, tamén se contempla pois un camión multifuncional de 32.065 euros para dar cobertura pois, aos servicios municipais, tanto para que poidan podar diferentes tipos de árboles, como tamén ou subir as alturas, como tamén por recoller as mesmas, xa que o camión que neste momento non ten boquete e carece de grúa. Por lo tanto, que está claro que estamos intentando mellorar os servicios. Unha parte moi importante é o tema do parque, que todo o mundo sabe a situación que está, que temos de quedar cobertura orzamentaria para ter un carácter legal o propio parque. Por lo tanto, nós entendemos que este é un orzamento pois realista, no cal se incrementa un 7,06% con respecto ao exercicio anterior, se incrementan os servicios, se dá máis participación pois, ás asociacións e sin subir ningún tipo de taxa. Por lo tanto, eu penso que ten un valor bastante notorio pois este propio orzamento. E se vemos o orzamento tamén que figuran aí nos outros informes, eu con respecto ao que usted dicía de datos de estabilidade de gasto e todo, eu penso que estamos indo hacia o camiño. Xa levamos tempo indo, pero eu penso que estes orzamentos pois siguen indo. De feito, a carga financiera a reducimos de 17,42% ao 9,6%. Este é un valor que realmente pois, indica moito pois, do compromiso que está facendo por parte da estabilidade do grupo de goberno. O nivel de endeudamento baixa dun 90,6% ao 75,13%. A verdade é que cando nós collemos o Concello estaba no 105% o nivel de endeudamento. É verdade que se subiu no ano 2012 ao 106 debido ao crédito de pago a proveedores, pero nós sempre tuvemos por debaixo e a idea é que nesta legislatura baixalo por debaixo do 50%. Entendemos que o Concello, se non se fai ninguna aberración, nun plazo de 5 anos, pois tendrá pois, unhos datos incluso mellor para estes. Incluso eu entendo que este Concello poderá ser viable económicamente se realmente non se fan ninguna picia, realmente se leva un tema de estabilidade orzamentaria pois por a mesma línea. Nós entendemos que este Concello dá unha gran prestación, sobre todo cultural, onde os gastos culturales significan un gran porcentaxe pois, deste Concello e ojalá que o poidamos aumentar, pero eu penso que realmente en función do equilibrio, e digo moitas veces, en relación ao número de habitantes, que debe ser o Concello de España que máis invirte no que é na actividade cultural. Por lo tanto, entendo que, bueno, pois que usted pode estar un pouco molesto, a verdad é que nós abrimos a participación a todos os grupos, usted non fixo ninguna chega ao orzamento, nin aportou ningún tipo de iniciativa, nin nada, se nós gustosamente nos hubiéramos contemplado se así habíamos que era pois interesante para os ciudadanos de Ribadavia. Nós todas as iniciativas que nos foron plantexadas vimos que era lógico, vimos que eran boas por ciudadanos de Ribadavia, aunque teñamos que facer un esforzo económico ou incluso durante o propio exercicio teñamos que facer a modificación orzamentaria para poder afrontala, pois nós o vamos facer. Lle digo máis,
Non sei se durante este mes ou o próximo iremos a Santiago co proxecto da Groba. Teña seguro que se realmente nos dicen que este xoves, dice o alcalde que este xoves temos de, se realmente nos dan o visto a place e nos dicen que realmente nos lo va a financiar, teña seguro que faremos a modificación que faga falta para poder afrontar. Igual co outro que enumeraba usted. Por lo tanto, o compromiso deste grupo de goberno é mellorar os servicios dos cidadanos de Ribadavia e seguir mantendo as actividades dos mesmos e incluso melloradas. Por lo tanto, este orzamento para nós é un orzamento realista e, por lo tanto, eu entendo que se ustedes tuveran alguna aportación e non nos la recolléramos, entendo que fixeran unha crítica a eles, pero non facer unha aportación e non facer ninguna ata, entendo que os critiquen tan duramente. De feito, a verdade é que usted mire se somos realmente responsables no gasto, que no capítulo de gasto financiero este ano aforramos 255 millóns. E vamos a amortizar unha cantidade importante para canto antes acabar a cadena bancaria. Por lo tanto, é a línea que vimos seguindo estes últimos anos e non é a línea de solo pagar intereses. Nos entendemos que temos que facer unha combinación entre o pago de intereses e a amortización, porque eses cartos aos bancos para min son os cartos que máis me doen, porque podían ir destinados aos veciños e entendo que canto antes deixemos esa lacra dos propios entidades bancarias e lle podemos distribuir aos veciños ou sobre todo en servicios, pois será moito mellor. Por lo tanto, seguimos mantendo o tema. O material escolar, que me dicía antes Xacobe, a verdade é que tiñamos unha cantidade máis elevada, de certo. Abaixamos no exercicio anterior e volvemos a baixar deste, porque a pesar de que melloramos as condicións das familias para poder acceder a elas, incluso estes 3.000 euros, xa veredes, incluso podedes participar no propio articulado para poder darlle pois que as familias participen, xa veredes como vai ser suficiente, porque así nos lo indican no departamento. O ano pasado, non sei se gastamos escasos 2.000 euros, ainda que melloremos o que son as capacidades de renta para poder acceder ao material escolar, entendemos que estes 3.000 euros serán suficientes para afrontar ese tipo de axuda. Puxéramos no seu momento máis alto, porque naquel momento a Xunta de Galicia retirara. Este ano a Xunta de Galicia está apoiando este tipo de iniciativa e entendemos que entre as dúas medidas pode ser interesante a familia. Por lo tanto, nesta primeira intervención, por a minha parte, nada máis. Moitas gracias, Javier. Manuel, que é o último turno. Bueno, eu existo un pouco no mismo. É dicir, por parte deste grupo fixeron os deberes, fixeronse as aportacións que entendíamos razoables para este orzamento. Hubo capacidade de diálogo e entendimento e as achegas foron aceptadas. Resalto outra vez que a partida importante que hubo o eido cultural, incluso se incrementou, que sabemos que é unha actividade económica. Os 5 meses que realmente temos unha forza do turismo e os datos están aí no turismo, cada ano nos visita máis sempre. Tamén resaltar que antes se me pasou a partida en servicios sociais, que é moi importante. E respecto ao nivel de aumento, pois creo que cumplen a normativa que se nos exixe. E tamén observo que se pasa do 90% ao 75%. É dicir, que se vai no bo camiño. Entón, pois, bueno, repito o mismo. O voto de compromiso por Galicia vai ser un sí ao orzamento 2016. Gracias. Gracias, Manuel. Brais? Gracias. Ben, vou a ser moi breve. Volvo a repetir, bueno, unha vez escoitado o portavoz do goberno local, semella que estamos a falar dos mellores orzamentos da historia do municipalismo e da administración local. Bueno, este grupo non ten unha visión tan optimista dos mesmos, ni moito menos. Ni coincidimos en gran parte destes orzamentos, ni moito menos coincidimos
no método de elaboración. Si ben é certo que a partir de xaneiro o propio Concelleiro de Facenda nos entregou borradores e estaba receptivo a encontros, hai que recoñecelo. O mesmo cos técnicos municipais, que tamén estaban sempre dispostos a calquer pregunta. Mas nós entendemos que a elaboración dun orzamento que estamos a falar, como xa dixen antes, de diñeiro da xente, debese facer de outra maneira, e debese facer abrindo justamente as portas e ventás do Concello á xente. Ademais, en un ano como este, que no que se produce un atraco, un roubo, chamado catastrazo, onde o Ministerio dice que, como xa saímos da crise, resulta que hai que subir os impostos, ademais, en base a criterios que ainda se descoñecen, porque se ter un galpón supón ter un chalet, pois entón que vengan de Madrid aquí e que nos lo expliquen, non? E isto, sabendo que é unha suba ministerial, pero que en todos os concellos, tamén en Ribadavia, imagínome, se fai a iniciativa e por solicitude municipal. Co cal, nesa suba e nese cobro, desde o noso punto de vista desmesurado, tamén tivo que ver este goberno municipal. Ben, o que é unha eiva e o que é un problema tamén se convirte en unha parte boa, que é que o ente local ten recursos a maiores. É o que pasa desde o noso punto de vista neste orzamento. Ben, volvo a dicir, tendo todo isto en conta e tendo ademais en conta que estes orzamentos desde a reforma publicada no BOE do 30 de decembro de 2013 ao ser prorrogados poden ser aprobados en xunta do goberno, nos entendemos e volvo a decir, recoñezo que é moi positivo que desde o goberno local se recollan estas propostas do noso grupo e se introduzcan en forma de emenda aos propios orzamentos. En principio, nada máis. Ben, gracias, Brais, agora, PNG. Ainda é bo que o concelleiro é bo comercial e sabe vender, non? Os seus orzamentos. Dende este grupo, dende un comezo, tivemos a sensación de que o goberno xa contaba cos apoios para levar adiante os orzamentos. Non, eu non sei, cando quero conseguir cartos, que adoita ser da miña nai, que é a que financia as miñas actividades, pois insisto un pouquiño máis, non? E tento convencela da necesidade de que me aporte ese diñeiro. Bueno, hai unha cuestión fundamental. Falábase tamén na prensa fai un par de meses que os impostos iban quedar congelados. Eu creo que hai fórmulas, taxas, van quedar, bueno, a cuestión terminolóxica, van quedar congeladas, mas a realidade é que o incremento na partida é interesante, non? Celebramos as modificacións que se propoñen dende Ribeiro en Común, que se incorporen basicamente por unha cuestión fundamental, que vai estar de acordo comigo o señor alcalde, porque no anterior pleno así o manifestaba, facendo referencia á Deputación Provincial, que é a eliminación dunha subvención nominal como podía ser a dos campos de fútbol. Non celebramos que se faga esa modificación porque o alcalde non estaba de acordo coas subvencións nominais e vemos que, ainda que sexa nesta partida e nunha partida cultural, se faga esa modificación. Que, por certo, prestacións culturais, temos a gran sorte de vivir nunha das vilas da provincia e quizáis tamén nunha das vilas do país que máis actividade cultural ten, mas sí que non é certo que sexa todo da má do concello. Temos a gran sorte de vivir nunha vila con actividade asociativa, con actividade juvenil, que é quen realiza realmente a actividade cultural do concello e que coas partidas que o concello lle dá realmente non farían fronte a esa actividade. E do material escolar, sí, certo, reducirse, sí, pode ser que sobren os 3.000 euros para facer fronte á necesidade de material escolar, pero quizáis a solución non é reducir unha partida para a prestación, senón aumentar para que se dá esa partida, non? Eu decía, puña o exemplo antes dos almorzos, porque non é unha
banalidade falar do almorzo, porque hai moita xente, moitos rapaces que chegan sen almorzar ao instituto e ao colexio porque os seus pais non poden facer fronte a esa pequena comida da primeira hora da mañá. De feito, o ano pasado creo que o propio colexio estaba dando froita a media mañá. Entón, con isto creemos que os presupostos non son os máis axeitados dende o punto de vista do BNG e o noso voto vai ser en contra. Moi ben, gracias, Jacobe. César, Partido Popular. Sí, vamos a ver, gustaríame, en primeiro lugar, sinalar unha cuestión que se reiterou en varias ocasións por parte do voceiro do Goberno e que nós, honestamente, entendemos que non é certo. Falábase de que non se fixeron aportacións nin achegas por parte deste grupo. Creo que na intervención anterior sinalei unha serie de cuestións, de propostas que se trouxeron a este pleno por parte deste grupo e que necesitaban dunha dotación orzamentaria que non se recolle. Esas son propostas para un orzamento. Cando se presenta unha iniciativa, se dice que hai que dotar do orzamento e nese orzamento non se recolle, se iso non é unha proposta, pois eu entendo que sí e nos entendemos que sí. Entón, eso de que non se fixeron achegas nin propostas é a postura que ten o Goberno, pero xa digo, hai varias iniciativas, repito, de servizo de limpeza para o medio rural que non está implementada a partir neste orzamento. Lembraba antes unha que non fixemos referencia na primeira intervención, pero aprobada recientemente, a elaboración dunha relación de postos de traballo para o Concello, tamén que necesita dunha dotación orzamentaria, aprobado por unanimidade, que non hai partida recollida no orzamento para levar a cabo esta iniciativa. Eu xa digo que é unha cuestión de fondo, porque ao final o que temos que interpretar en moitas ocasións é que podemos facer achegas, traer iniciativas, facer o noso traballo que nos corresponde como oposición, que non é simplemente un traballo de fiscalización e de control, sino tamén un traballo positivo, facémolo, traémolo ao pleno, e ao final vemos que ese esforzo é baldío, non vale absolutamente para nada porque non se executa os acordos que se toman no pleno. E xa digo, é simplemente cuestión de revisar as actas dende o mes de xuño que tomou posesión esta corporación ata hoxe. Xa non me vou evidentemente máis atrás, que podría irme, pero a corporación actual está desde o mes de xuño. E aí hai bastantes compromisos adquiridos por unanimidade neste pleno, moitos deles que precisaban de dotación orzamentaria, que vemos como este orzamento non nos dá. Que nos entendemos que iso é unha cuestión importante e a ter en conta. Por outra banda, tamén me gustaría quizáis formular unha pregunta respecto ao punto 5 de emenda, onde van incluídas as actuacións nos diferentes centros sociais e a actuación de Muñoz Calero. Entendo que esa partida da que salen estas actuacións era a anterior partida que estaba implementada con 100.000 euros para a mellora de infraestructuras no medio rural. Que me corrixa o concelleiro se me equivoco, porque se isto é así, temos que entender, polo tanto, que as actuacións no medio rural durante este ano, durante este exercicio económico, non se van a levar a cabo actuacións de mantemento en infraestructuras do medio rural, porque esa partida se diluiu en, dunha banda, arranxos en centros sociais e outra banda, arranxos de Muñoz Calero. Eu é o que interpreto, por eso decía que era necesario explicar a emenda, porque ao mellor non estou no certo e estou a disposición de que me corrixa o voceiro, pero a impresión que dá esa, gustaríame saber se iso é certo ou non, é dicir, se esa partida que se había implementado para actuacións no medio rural sigue estando dotada, se está dotada con que cantidade, se non, pois tamén que se nos diga por parte do Goberno que se decidiu non levar a cabo actuacións de mantemento e conservación en infraestructuras do medio rural. Eso creemos que é algo que tamén, a hora de formarse unha opinión e un voto para estes orzamentos, é importante ter en riba da mesa. Creo que todos os grupos temos dereito a saberlo e a coñecelo. Despois, por outra banda, evidentemente os orzamentos, podese falar moito dunhos orzamentos e podemos decir, como decíamos antes, as partidas que entendemos que están moi ben dimensionadas, como o caso que falábase de 500.000 euros máis menos para servizos sociais, que pasa que tamén os orzamentos, cando se fala deles, pois conveniente non facer
trampa tampouco, é dicir, porque probablemente unha parte importante do orzamento, non falo desta partida en concreto, pero moitas outras proceden de achegas de outras administracións, non son fondos propios do Concello. Entón, claro, evidentemente, os números sempre se prestan a todo tipo de argumentos e a todo tipo de defensa, pero tanto dun xeito como do contrario, non? Entón, nese sentido, si realmente podemos falar que, por exemplo, recollendo o que se dicía antes, os servizos sociais están dotados con máis de 500.000 euros no orzamento municipal, pois tamén o mellor se poderían implementar, como dicía antes, partidas recollidas no orzamento municipal para levar a cabo as actuacións de abastecemento e saneamento que sinalaba na miña primeira intervención. Eu non quero acabar caendo nun bucle argumentativo, simplemente me gustaría pois sinalar que tamén outra cuestión que se mencionaba antes, que era a baixa do endevedamento, o control do gasto. Home, evidentemente, si temos presente que estamos sometidos a un plan de axuste, só faltaría que non se cumplise o plan de axuste. Todos sabemos que non é posible non cumplir o plan de axuste, entre outras cousas, claro, por eso. Por eso digo que moitas veces argumentar, podemos defender que se está facendo unha xestión fantástica, vale, moi ben, estáse baixo un plan de axuste. Evidentemente, si cada 3 meses, aquí estaríamos falando dunha especie iso que a xente coñece moi ben, que agora, dende hai uns anos para cá, está moi de moda eso da troika e os homes de negro e tal. Bueno, Rivadavia ten a súa troika particular nese plan de axuste, o que ten que estar mandando datos trimestralmente do cumplimento do plan de axuste, e nese sentido, pois, evidentemente que se reduce o endeudamento, lógico, e que non pode non ser así. Entón, xa digo, sin poñer en cuestión a xestión do goberno, co cal podemos estar máis ou menos de acordo, pero bueno, son datos obxectivos e que tamén evocan dos empregas como argumento que todo o mundo sepa a realidade de cada un dos argumentos. A verdade é que, como dicía antes, nos gustaría, non temos un sentido de voto definitivo conformado respecto ao orzamento, porque a verdade é que esta emenda pois nos fai plantexarnos moitas cousas e dende logo, como dicía antes, hai cousas que nós queremos saber e que queremos ter claras antes de tomar unha decisión respecto ao que vamos a facer, como por exemplo o que mencionaba antes de si no medio rural se vai a seguir implementando unha partida de gasto para mantemento de infraestructuras ou esa partida quedou diluída con esta modificación na emenda. En todo caso, saber en que partida estaría recollida esa cantidade, que cantidade sería, e despois, ao mellor, si entendo que non é posible porque non tería demasiado sentido, pero tamén vendo a emenda presentada 5 minutos antes de iniciar este pleno, pois tamén agora poderíamos nós, no medio do pleno, presentar unha emenda in voce e solicitar que se recollesen partidas para levar o servizo de limpeza ao medio rural, e que se recollese unha partida para a elaboración de relación de postos de traballo, que se recollese unha partida para o abastecemento e saneamento das chabolas, e que se recollese unha partida para o abastecemento e saneamento de San Cristóbal. Evidentemente, como dicía antes, unha cuestión procedimental, aquí se nos aparece que unha emenda 5 minutos antes de iniciar o pleno, pois agora nós tamén a podíamos presentar in voce. Evidentemente non o vamos a facer, pero sí que entendemos, como dicía antes, que esas propostas, por eso digo que cando se dice que este grupo non fai achegas, eso é falso, porque as achegas tamén se traen en forma de iniciativa a este pleno e además se aproban por pleno. Entonces, simplemente, pois eso, sinalar xa para rematar, que se nos explique o tema das infraestructuras no medio rural, que é unha cuestión que nos interesa saber. Moitas gracias, César. Tamén, vamos a ver, a relación de postos de traballo, pois en realidad, o mellor, hasta nos sale gratis. Por lo tanto, porque vamos a presentar unha partida cando realmente o mellor estamos xestionando para que nos haga o mellor gratis. Da mesma maneira, usted moitas veces nos critica por non conseguir cousas na administración, pois entendo, pois que efectivamente o tema dos asuntos sociales pois é tamén un logro dos diferentes gobernos de conseguir que realmente a administración pois este apoiando pois este tipo de servicio. É dicir, entonces en algo tamén as corporacións anteriores tamén estiveron traballando para conseguir. Entonces, a verdade que non pos 500 millóns de recursos propios, eso é certo. Da mesma maneira que estamos traballando no conservatorio para que realmente outras administracións cofinancien para que teña menos carga financiera pois este Concello, porque lle costa
150.000 euros de recursos propios o Conservatorio de Ribadavia, pois tamén, se conseguimos que outras administracións participen nela con 50, 60, 80.000, pois ojalá que conseguíramos por 150.000. Pois realmente tamén sería unha xestión por parte do grupo de goberno a sacarle carga de recursos propios o que é o propio orzamento, porque podíamos destinar outras partidas. Por lo tanto, está claro que iso así. Se lle dixen antes na intervención anterior que se este xoves sacamos o compromiso de que a Xunta de Galicia vai poñer pois 500.000, 400.000 ou 1 millón de euros o que poña para este exercicio para o abastecemento da droga, pois non se preocupe que non vai ser por parte deste grupo de goberno que non se faga esa actuación por parte da cofinanciación. Efectivamente, vou contestar a pregunta que tanto reiterou na súa intervención sobre o tema de Núñez Calero e as infraestructuras rurales. E o sentir de estes 80.000 para Muñoz Calero é dicir que desta partida saldrá a cantidade que realmente sexa necesaria. Se realmente esta partida non nos chega, pois nos comprometemos a modificala unha vez que sepamos a cuantía para poder executarla. Pero o que está claro é que paralelamente nos vamos facer frente ás infraestructuras rurais que realmente xa están comprometidas. Entón, polo tanto, o compromiso do grupo de goberno é que se non chega destes 80.000, que non nos sabemos ao día de hoxe porque non temos unha valoración encima da mesa, tendrá que facer as técnicas, e dixen antes da intervención que farán as técnicas e as enseñaremos en comisión e participaremos todos, polo tanto non podemos ser agora, pois ao mellor tampouco a actuación que vamos a exercer é a que inicialmente tínhamos pensado, porque ao mellor esa se nos vai, faremos o proxecto, non sabemos como vamos a definir, pero xa claro que ustedes van a estar ao corrente, as técnicas municipales pois teñan o proxecto elaborado. Non sabemos se o vamos conseguir para este mes, a miña idea sería, pero debido a carga de traballo que teñen como para xerar e estar atendendo os ciudadanos por parte das alegacións, pois entendo que non lle vai dar tempo. Pero o próximo mes seguramente que estaremos falando deste tema. Pero está claro que nós vamos seguir actuando nas infraestructuras do medio rural e aqueles proxectos que veñan da administración autonómica, a cales tenemos que nos colaborar con esta partida. Por lo tanto, a nosa intención é dar todo aquel tipo de servicio ao que é o propio cidadano e, por lo tanto, entendemos que se realmente nos aquí, por exemplo, esta así, a Beirarrúa de Muñoz Calero é titularidade municipal, as Beirarrúas de San Cristóbal son titularidade autonómica. Por lo tanto, a Xunta de Galicia aquí tendrá que financiar, pois eu entendo, como millón ao 100%. Ou ao millón ao 80%, non o sabemos. Nós estamos dispostos a poñer unha partida e precando se a correspondente tal. Eso sí que é titularidade autonómica. Por lo tanto, aí tendrá que a Xunta de Galicia mollarse, xa que no seu momento se lle sacou un paquete que, bueno, pois a verdade é que o dixo usted o tema das Beirarrúas Núñez Calero. Por lo tanto, a nosa intencionalidade pois é seguir prestando o tema deses servicios e, por lo tanto, é seguir atendendo as infraestructuras do rural. Pero en que partida, con que dotación? Nesta partida se vai sacar, e se non se chega, implementarás. E con respecto ao que dicía usted, que temos que cumplir o tema do presuposto, porque tal. Hombre, eu entendo que nós estamos cumplindo desde o primer momento. Hai concellos que non están cumplindo, que incluso solicitaron ao propio goberno do Estado unha prórroga, incluso modificación do plan de saneamento do propio orzamento. E non se nos pasa nin por a cabeza pois coller e facer isto. De feito, os gastos os estamos millorando. E se usted mira o remanente e o aforro neto, así o dice o propio orzamento, que é o aforro neto máis grande da historia deste concello. Por lo tanto, a forza non, é por parte da xestión e das concluencias que se están producindo no concello. Porque nós podíamos tamén salir das partidas. E a hora de facer o cierre do exercicio, pois telas fora de execución, pero non o estamos facendo. Estamos sendo escrupulosos coas partidas orzamentarias que se aproban aquí. É dicir, este ano, no exercicio 14, porque o 15 non o aprobamos. Pero está claro é que se está cumplindo e os datos non os están dicindo. Entón non critiquemos só o orzamento, senón tamén teñen moitos puntos e moitos puntos moi favorables.
xa non tiñamos os apoios, ni moito menos. A nosa intencionalidade foi dialogar con todos, participar con todos, e isto foi o sentir do grupo do goberno. Ben é certo, como dixo o portavoz de Ribeira Común, a reforma da lei que se fixo a nivel estatal se pode levar pois á Xunta de Goberno. Non é a nosa intencionalidade. A nosa intencionalidade é negocialos hasta no minuto de desconto. Por lo tanto, eso sempre foi o noso planteamento desde o minuto 1, e por lo tanto, nos encantados da vida, en que se achega sempre que foran favorables para os veciños, atendelas, igual que se fixo as aportaciones de compromisos e de recolleron, porque entendemos que son actuacións que realmente son necesarias. E aquí non se trata de cada un que poña a bandeira de que presenta a proposta, aquí o que se trata de facer as cousas que son necesarias e, como se dice por aí moitas intervencións, que queda moito por facer, somos conscientes de que queda moito por facer, pero habrá que empezar por algunhas. Por lo tanto, eu penso que sempre estuve disposto a calquera tipo de chamada de calquer grupo para atender as vosas aportacións, e non só baixo o meu conocemento, o millón moitas veces non chegaba lá, senón a intervención e a propia tesorería, sempre estuveron dispostos a unha postura totalmente aberta e flexible, e penso que o levamos a demostrar. Por lo tanto, para nós, os orzamentos son unhos bons orzamentos, non é ningún vendedor de nada, e, por lo tanto, entendemos que darán os seus resultados durante o propio exercicio, e penso que está todo prácticamente falado. Moi ben, gracias, Javier. Eu, evidentemente, alcalde, se vai pechar o selinho, facer unha, que para saber se me quedou claro entón o tema este, dúas cuestións. Primeiro, o da limpeza viaria no rural, que eu mencionei ata 3 ou 4 veces nas intervencións, nunca se fixo referencia, pero bueno, entendo que en un futuro, ao mellor se contempla no orzamento unha partida para eso. Vamos a ver, entonces, o tema das infraestructuras do medio rural. Aquí hai o capítulo 2, a partida 210.00153, infraestructuras e bens naturais. Gastos de reparacións, mantemento e conservación de infraestructuras e bens naturais, que incluirá reparacións e conservación de rúas, camiños, plazas e calquer outro vial, inclúe mellora de Beirarrúa Núñez Calero, 80.000 euros. Eso, de aí vais a sacar tamén para levar a cabo as actuacións nas infraestructuras do medio rural. Sí, pero dixemos que unha vez que teñamos o proxecto, nos alguna cuantía, nós estamos dispostos a modificar a vía. O sea, que se fose inferior aos 80, tranquilamente se podría ter incluído no plan provincial, non? Non lo sabemos, cada a disposición al representante. O compromiso do grupo de goberno é, se non chega, facer unha modificación orzamentaria porque a podemos facer. É dicir, se a facemos é porque temos remanente positivo noutras partidas. Entón, pois, antes de que se perdan durante o exercicio, inyectarlle ese dinero aí para poder executar. Vale. Aquí os te pone con eso. moi ben. Bueno, pois agora vou intervir eu. Intentarei ser o máis breve posible dentro do que corresponde contestante a cada un. Creo que Javier contestou perfectamente. Creo que ademais teño que agradecer unha vez máis do traballo, do compromiso de Javier ao longo de todos estes anos, non solamente cos datos objetivos que ten en riba da mesa, sino co que para mí me parece máis importante, que é o que estaba a falar, que é esa intención de dialogar hasta o final. Se trata deso, nós somos conscientes de que estamos en minoría, o teño repetido hasta esa cidade, e, polo tanto, un documento tan importante como os orzamentos ten que ser aclarado por a máxima maioría posible que se poda dar neste propio plenario. Por qué? Porque ao final, como decía Javier agora na última intervención, todas aquelas achegas que se fan, dende logo van a repercutir nos veciños, non en manual de compromiso por Galicia, que tamén evidentemente terá a súa masa de votantes que dirán que fai ben as cousas ou non en función deso, de Brais, ou de Xacove, ou do Partido Popular. Eu creo que todos representamos aos vecinos. Por lo tanto,
si podo compartir a opinión de que ao mellor hai que buscar mecanismos, Brais, de máis participación cidadá. Sí, podo compartilo, pero tamén hai que empezar a entender unha cousa que para min tamén é de poñer en valor, é que sempre parece que nos estamos olvidando últimamente, que creo que os representantes e os veciños somos nós, e por lo tanto, cando confían en nós é porque evidentemente poñen a nosa voz a disposición das súas opinións, das súas incorporacións a este orzamento. Por lo tanto, nós temos que ser quen lle transmitamos o que queremos facer, nós así o facemos tamén moitas veces, e traelo aquí, non? Por lo tanto, independentemente de que entenda que eso pode ser mellorable, creo que é moitísimo tamén mellor o que estamos a facer, que é debatir hasta o último minuto e intentar achegar a posicións. Dito isto, Manuel, eu dende logo agradecerche a confianza, agradecerche as incorporacións e dicir unha cousa, seguramente a ti, xa xo teño dito, xa xo teño dito a teu grupo, a ti che gustaría facer moitísimas máis aportacións e a mí me gustaría facer moitísimas máis e entender que se podían incorporar, pero evidentemente este Concello é o que é e as aportacións que podemos facer cada un son as que son, e por eso agradezco a confianza e máis, e sinto discrepar nese sentido co Partido Popular, pero estou por asegurar, porque antes cando se falaba da partida dos 60.000 euros se fala dunha pequena partida desos 60.000 euros que non se executou, pero evidentemente todo o demais este goberno se comprometeu e así o fixo. A proposta do Partido Popular, o de Santa Cristina, dende logo, sabe vostede que non é culpa simplemente da intención deste goberno. Pero dito isto, estou seguro de que esa incorporación se vai a facer. Por lo tanto, os veciños o van a sufrir no bo sentido. Brais, eu digo, non son os mellores orzamentos do mundo, desde logo que non, pero non van a ser nin estes, nin os do ano que ven, nin os do siguiente, porque os que estén aquí, ou os que estemos aquí, cada vez que estemos contentos con os orzamentos, seríamos moi malos gobernantes. Eu, dende logo, así o vexo. Eu, se podo ter 8 millóns de euros, non me conformo con ter 5. E é verdade tamén, hai que decirle aos veciños que estes orzamentos se poden incrementar ao longo do ano, esa xestión que ten que facer o Concello, e seguramente se vai a facer. E despois direi algunha das cuestións que aquí se plantexou. Pero tamén, nese sentido, decir que, aínda que fora, como está a decir o Partido Popular, a última hora, a prisa e correndo, esa capacidade de diálogo ten que existir entre os grupos. Por tanto, é unha forma de entender que os grupos, aínda que estemos en moitas cuestións en desacordo, noutras nos podemos entender. E seguramente ti terías moitas máis cousas que incorporar, pero eu aseguroche, e Javier e os meus compañeiros, porque cada un por 5 tamén me dicen cada día o que temos que incorporar, pero non é posible. Por lo tanto, tamén agradecer as túas achegas e as do teu grupo. Xacob, de verdade, lamento profundamente que o BNG nos vote en contra destes orzamentos. Eu digo con toda a responsabilidade que teño como alcalde, porque eu creo que o BNG, dende fai moitos anos, estuvo colaborando con este Concello, non solamente na oposición, sino no goberno, e eu creo que é o momento de que volvades a facer o mesmo. E digo, desde a miña humilde opinión, nin moitísimo menos quero, con todo eso, crear ninguna polémica. Só digo que, igual que fixeron os demais grupos, tes as portas abertas, e sobre todo de Javier Sinil, para falar de calquer tipo de cuestión e calquer tipo de achega que se poda facer. É verdade que o BNG fixo achegas, pero tamén é verdade que hai achegas que a min, de verdade, cambiar os criterios de como se ten que facer a recollida de lixo, seguramente, pois como parto con vos, pero o problema é que non é unha cuestión que lle corresponde a este Concello e que non se pode facer de outra Concello. Por lo tanto, o que quero decir con isto é que fagamos aportacións a poder ser que sexan máis ajustadas á realidade do noso Concello, e seguramente nos atoparemos. Por iso invito a que o BNG volva a sumarse, se non, evidentemente, a todo o que fai o goberno, a cousas que, dende logo, seguramente compartamos. Porque, falando da cuestión dos servizos sociais, achegamos máis de 400.000 euros de orzamento. O decía Javier, claro, estamos a falar sempre de que son achegas de outras administracións. Sí, pero eu invito a todos os concelleiros desta corporación a que fan unha cousa moi sinxela, que é
comparar os orzamentos de calquer concello desta provincia cuantitativamente o que poñen cada un destinados aos servicios sociais. E aí veremos o que pon o Concello de Ribadavia. E seguramente vostedes saben abrallados. Entón, non se pode decir que non se incorporan moitas partidas. Se reducimos un pouco no tema dos libros, bueno, pois é unha cuestión que se fai por operatividade, non unha cuestión monetaria. Quero que quede moi claro, porque o estuvemos poñendo durante outros anos e non foi efectivo. E lle aseguro que outras cuestións si se incorporan, porque entre outras cousas, e vostedes saben tamén moi ben, non hai un solo dependiente que non se atende nestes momentos, por poñer un exemplo, cousa que as administracións, tanto central como da Xunta de Galicia, o fan sistemáticamente. E xa non digamos en certas comunidades autónomas que, por certo, é mellor non nombrar. Por tanto, eu creo que hai que ser o suficientemente xustos das cousas. E eu volvo a decir, para nada estamos dicindo que se sean os mellores orzamentos que se podan acabar, pero eu creo que sí que son bastante sensatos e bastante ajustados á realidade. O Partido Popular. Para mí o Partido Popular ten a maior responsabilidade despois do goberno, porque evidentemente é a alternativa de goberno. Eu me quedo abrallado cando vostede a máxima intervención que fixo, ou a súa máxima intervención, foi casi ceñida a unha enmenda que nós trouxemos aquí porque a fixo outro grupo. Vostede neste momento parece, vostede falou prácticamente desa enmenda, eu recordou o meu compañeiro, cando o orzamento é moito máis que esa enmenda. Vale? Por que fai iso? Vostede o sabrá, pero ao millor vostedes como grupo mayoritario da oposición non son quen de levar unha oposición, senón están a expensas do que fan os grupos que ao millor non teñen tanta representatividade. E máis, digo máis, non se rían porque é verdade, o que dicía meu compañeiro, non é o estilo de Javier, pero é que é certo. Por demais grupos, para ben ou para mal, volvo a decir, Manuel fixo aportacións, Brai fixo aportacións, Xaco fixo aportacións, ainda que volvo a decir, poden ser mellorables no futuro, baixo o noso punto de vista, evidentemente, pero as de vostedes, co meu compañeiro, foron estes, un folio en blanco. Digo así, un folio blanco, é que non fixeron unha sola chega. E claro, vir facer achegas aquí, a última hora, en boche, como dice vostede, e ademais fala vostede de método e procedimento. Claro, nós temos que negociar hasta o último momento, cos grupos que evidentemente queren negociar, e cos grupos que nos queren escoitar, e que sobre un documento que vos entregaron fai 2 meses é onde temos que traballar, non sobre un documento que vostedes dicen que non existe. Se non existe ou non lle gusta ese documento, o que teñen que facer é unha cousa moi sincera, compañeros do Partido Popular, é presentar un documento alternativo que ao mellor traballen os outros grupos sobre ele, e incluso nós. Pero eu me falta por saber cal é o orzamento que faría o Partido Popular, máis alá de criticar o que nós facemos mal, porque o que facemos mal, hasta yo digo eu tamén, xa lle digo que me gustaría facer moitas cousas, vale? Pero non o procedimento. Está mal que eu lle diga sempre e me remita a outras administracións, pero nunha que vostede estaba. A mí me entregaron unha modificación de 9 millóns de euros, unha hora antes dunha comisión informativa. Meu compañeiro lle pasou estes orzamentos 2 meses antes, polo menos un borrador. Por lo tanto, fíxese vostede se hai capacidade de diálogo ou non. E dirame vostede, claro, é que aí teñen maioría absoluta, pero eu digo o mismo que hai aquí, é que o dixo Javier. Vostedes, e quero que quede moi claro, este goberno ten a capacidade de aprobar estes orzamentos en xunta de goberno. Non fai falta contar con ningún dos grupos. Por lo tanto, miren vostedes se houve capacidade de diálogo. Houve tanta que dialogamos hasta o último minuto. Esa é a intención. E quero decir que sigue sendo a intención. César, sigue sendo a intención. Só falta que vostedes tamén a teñen. Se a teñen, pois benvidos sexan, e se non a teñen, pois bueno, cada un ten que explicar a súa postura. E eu vou na respetar. Indo ao concreto.
Mire, máis de 400.000 euros en gasto social. Eu creo que se podemos ir máis alá, pois iremos máis alá, que seguramente se vai incorporar ao longo do ano. Seguramente, pero eu creo que é un gasto significativo. Cando se fala de, que pode quedar en entredito, cando se fala de 500 euros para a noite media, 500 euros para tal, é aumentar unha partida que sabe. Que quede claro, non é que son 500 euros, son 500 euros a maiores. É un guiño, dende logo, e é menos cantidade da que nós quixéramos poñer, pero é un guiño, dende logo, àqueles que si fan un traballo excepcional. E eu sí que digo, é verdad, creo que o decía esa cosa, está claro que quen participa e que máis cousas fai é o tecido asociativo. Non vou unha sereita, non discuta. Por suposto que non. Pero tamén a ver si, de alguna vez, ponemos en valor o que fai este Concello. E non digo os que gobernamos, non vou por aí. Digo todo o Concello no seu conxunto. Traballadores e moita xente que participa tamén. E, por tanto, tamén hai que poñer en valor. E nós, como goberno, o que queremos facer é poñer unha partida máis para eso e ojalá podamos seguir facendo máis, incluído a Festa da Historia, que tamén creemos que ten que ser así porque se debía retirar antes. Partidas para os clubs de fútbol, creemos que se está dando un bo servicio. O outro tema deportivo pois xa vai incluído nos propios orzamentos, e, por tanto, creo que así vai. O aumento no capítulo de inversión tamén é importante, pasamos de unhas cantidades que poderían ser moitísimo maiores, volvo a incidir, e seguramente será, pero tamén é unha partida que se recolle importante, pasando hasta 1.000 euros, se non estou equivocado, Javier, en total. E despois unha cousa que sí me gustaría apuntar. Me parece moi interesante, e por eso a recollemos, e por eso temos valorado, non é unha cuestión porque a min con eso nunca me gusta xogar, nunca o fixen, non o vou a facer, o tema do emprego. É unha partida importante, aínda que tiña que ser moitísimo máis. Non solamente porque decía Brais, a mellor persoas que se subiran, sino hai un problema moi grave neste concello, e que eu o sufro día a día, igual que o sufren, por suposto, en primeira persona, que as persoas que non poden chegar a facer esa cuestión, que hai moita xente que lle falta moi pouquinho para xubilarse, ou moi pouquinho para cobrar unha axuda de X anos, e que ao mellor temos que enfocar as axudas neste sentido, nese eixo, vale? E me parece que esta aportación pode valer. Pero dito isto, nós temos outra aposta maior, que non sale aí, por eso tamén é verdade que a veces hai que ver todas as partidas na súa ca visión que teñen no futuro. Nós vamos a presentar nestes días, e xa o digo aquí, e por respecto aos outros concellos, e por respecto ás cuestións, sobre todo, que creo que sobre todo un é moi novedoso e moi importante, vamos a presentar uns obradoiros de emprego. Polo tanto, as partidas destinadas a emprego posiblemente se teñen que modificar, e por eso teremos que contar seguramente ca axuda deles, de vostedes, porque se nos conceden algún... Eu estou convencido que, sobre todo, que vai enfocado aos mozos e mozas, vai a ser un obradoiro novedoso, e, ademais, co que se está pedindo sempre, que é que nos unamos con outros concellos, e o vamos a facer, e vamos a presentar os dous. E, polo tanto, eso é algo que, xa digo, por respecto aos demais concellos, non o vou a especificar máis, pero que tamén é importante, non? Igual que o plan de empregabilidade, que non vai aí recollido, son 10.000 euros máis, que é unha partida pequeniña, pero que aporta a Diputación e que vai servir tamén para eso. Outra cousa que me sorprendeu, sobre todo no discurso do Partido Popular, claro, que aumentamos o tema de personal. Mire, eu ese discurso na Diputación teño máis que manido, sí, no, pero non o digo por máis, digo que teño máis que manido, pero que aí é unha realidade, aí o aumento é sistemático, un día tras outro, cando non aparece un bedel, aparece non sei quen, e cando non o poden facer porque lle ponen un teito de gasto, Celso, fan outras empresas paralelas donde non che dan despois quenes son os traballadores para que non sepas quenes son, porque todos sabemos de onde ven. Pero, bueno, dito isto, aquí non hai nada oscuro, o decía Javier, ese 4% significa unha cousa, son as partidas que teñen que ir recollidas para o aumento, mellor dito, a recuperación dos salarios dos funcionarios e dos traballadores, do personal laboral. Por lo tanto, entendo que o Partido Popular pode criticar eso, pero non hai ningún aumento de personal, entre outras cousas porque non podemos, e o sabemos perfectamente. Outra cousa é o personal que vayamos decidindo. E esa é a realidade. E logo outra cuestión, que o decía,
non é unha cuestión menor. O de impostos e tasas non é o mesmo. As tasas sirven para financiar servicios e os impostos os podemos subir e si que ao mellor non benefician tanto os vecinos, porque ao final unha tasa é por algo que lle prestas. Vale? E son cuestións que, desde logo, son importantes. E, por lo tanto, non temos intención de subir ninguna das dúas cousas. Outra cousa é que os impostos, e volvo a decir, non están en maus do Concello solamente. E, por lo tanto, nós faremos o que está nas nosas mans. O que non está nas nosas mans non o podemos facer. Remato. Logo, hai proxectos que non van aí cuantificados e que os grupos que tuveron a ben dialogar con nós coñecen. Hai proxectos por parte deste Concello como proxectos que van destinados aos colexios dos CRAs, que nunca se dice aquí, e tamén hai que poñelo en valor cando se fala. Eu estou de acordo con o que dicía Brais do tema da escola da Galiña Azul. E máis, estou máis que de acordo. Vou ser o primeiro que vai a cabandeira do que queiran facer. Pero tamén hai que poñer unha cuestión en valor do que se fai desde este Concello. Este Concello, e non solamente por este goberno, de sempre, o digo, este Concello ten uns CRAs, uns centros rurais agrupados, que creo que é o único Concello de Galicia que o sigue mantendo. Ao mellor non sei se de Galicia, pero un quiño nos falta, porque casi todos pechados. E nós facemos esa aposta e seguimos a facendo. E son cuestións que lle costan cartos a este Concello, bastantes. Pero que está claro que o vamos a seguir facendo. E, por tanto, como decía, hai proxectos enfocados a axudar a eses CRAs por medio de subvencións, hai proxectos que intentamos para o parque empresarial e que tamén están aprobados nesta xunta de goberno deste Concello, e hai proxectos por rural tamén para distintos proxectos. Señor César, por lo tanto, non é que non apostemos por rural. E se hai que aplicar calquer tipo de modificación nas partidas para que eses proxectos salgan adiante, pois contaremos ca súa axuda. E isto, hasta o momento, é o que, humildemente, un grupo de goberno con 5 concelleiros en minoría e con pouca capacidade, como dicen vostedes, pode facer. Pero eu creo que son os orzamentos máis ajustados á realidade que hai neste momento, que se pode facer no Concello, porque se o fixéramos, o dice vostede, se o fixéramos dentro de 6 meses, pois mire, ao mellor xa non serían uns orzamentos, sería outra cousa. Pero nós o que temos claro é que temos que cumplir a nosa responsabilidade. E a nosa responsabilidade é quitar adiante a este Concello con moita dificultade, pero que intentalo cada día. E iso é o que vamos a seguir facendo. E se vamos contando co apoio dos grupos, pois estupendo. E así queremos seguir facendo, dialogando e entendendo sempre en que situación estamos. E tendo sempre os oídos prestos para escoitar as achegas que nos queiran facer e que sexan realizables e que sexan boas para os vecinos. Por lo tanto, nada máis, vamos a someter a votación estes orzamentos e, por lo tanto, pido... perdón, é verdade. Temos que votar primeiro a emenda que se fixo a estes orzamentos por unha cuestión procedimental e, por lo tanto, pido votos a prol da emenda que se presentou inicialmente. Entendo que votos en contra, abstencións, 6. E agora vamos a proceder á votación do orzamento e do anexo de personal de base de inscripción. Se entiende. Votos a prol? 7. Votos en contra? 1. Abstencións? Moi ben. Moitas gracias. Pois entendo que queda aprobado por maioría absoluta o orzamento este. Vamos a pasar ao 5º punto do orden do día, que é a aprobación se procede da extinción de licencias de autotaxis do Concello de Ribadavia. Estes son antecedentes sobre ante do expediente a fundamentación xurídica exposta con anterioridade conforme o pleno dos simples acordos. Primeiro, dado que se atopa suficientemente acreditado que non están a ser exercidas polos seus titulares as licencias de autotaxi que
superior criterio adoptará decisións máis beneficiosas para os intereses municipais. Os membros de Compromiso por Galicia, Concellos Transparentes, Don Manuel Vázquez López e Don Celso Sotelo Barroso do Partido Popular, dada a súa condición de taxistas, auséntanse do salón e non proceden a votar ao asunto, dado que o posible interés directo ao mesmo. De seguido, o señor presidente somete a votación a proposta presentada, tendo sido o resultado. Fica determinada favorablemente por unanimidade. Non sei se queredes intervir en algún grupo, pero en principio recordamos que foi unha iniciativa que presentou aquí unha das persoas que se ten que ausentar, evidentemente, que é Manuel de Compromiso por Galicia. Tamén decir que se abriu o período para que a xente vinese aquí e expuxese as súas razóns de se quixera continuar ou non foi así, e, polo tanto, procedemos a isto e entendo que, como se quedou dictaminado nas propias comisións, non hai cambio e hai unanimidade. Pois moi ben. Queda aprobado por unanimidade. O punto número 5. Os dous concelleiros. Xa podedes. Agora vamos a pasar ao sexto punto da orden do día, que é unha proposta do Grupo Municipal do Partido Popular sobre colocación de paso de peóns na confluencia das rúas Otero Pedrallo e Martínez Vázquez. Ten a palabra... Bueno, primeiro, se queres que lea o dictamen o secretario. Bueno, la propuesta é a seguinte. Primeiro, instar ao Goberno Municipal a colocación dun paso de peón na confluencia das rúas Otero Pedrallo e José María Martínez Vázquez. Intervén o señor presidente para dicir que o seu grupo vai ser reservado para o pleno en espera do informe da Policía Local sobre a habilidade da proposta presentada. Intervén o señor Fidalgo Martínez para dicir que os grupos poden valorar a proposta independentemente do informe da Policía Local. De seguido, o señor presidente somete a votación a proposta presentada tendo o seguinte resultado. Votos a favor, todos, Partido Popular. Resérvase para o pleno os membros do PSOE, Compromiso por Galicia, Concellos Transparentes e Agrupación de Directores de Viveiro Común. O presidente por maioría simplifica e termina favorablemente. Moi ben. César? Ben, esta é unha proposta que presentamos no seu día, é bastante sinxelo, simplemente nos o que fixemos é recoller demandas dos veciños e veciñas que nos indican, nomeadamente aqueles que acuden cos seus fillos ao centro escolar, que nos indican a necesidade dun paso de peóns nesta zona, na confluencia destas dúas rúas. Como representantes dos veciños que somos, pois nos entendimos que era bo trasladar ao pleno para que os grupos se posicionasen sobre a súa opinión da pertinencia de poñer ou non este paso de peóns na confluencia das rúas Otero Pedrallo e José María Martínez Vázquez. Evidentemente, volvendo un pouquiño ao debate que tiñamos anterior, isto é unha proposta, isto tamén necesita de orzamento, porque evidentemente hai que pintar e hai que... Pero quero dicir que é moi injusto ter que escoitar determinados sermóns como dicindo que non se fan achegas ou que non se fan propostas cando se sabe que iso é mentira. A mentira tamén ás veces é unha mala compañeira de viaxe. E probablemente teñamos ocasións de velo no pleno de hoxe. Pero, dito isto, nada, como dicía antes, é unha proposta moi sinxela e simplemente pois nos trasladamos a idea de que é necesario a colocación deste paso de peóns e, polo tanto, pois agardamos que o resto dos grupos se posicionen tamén favorablemente en torno a esta iniciativa e que, polo tanto, se poña un paso de peóns na confluencia das rúas Otero Pedrallo e José María Martínez. Moi ben. Gracias, César. Manuel? Bueno, eu sobre as comisiones informativas entendo que ten que haber un informe previo da Policía Local, por si é adecuado poñer o paso de cebra nese confluente desas dúas calles. Evidentemente o noso voto vai ser desfavorable a moción sempre que informe favorablemente a Policía Local. Nada máis. Gracias, Manuel. Brais? Ben, dixémolo na comisión e volvemos a repetir, no seu día, ademais, non votamos a favor, porque ya estamos consultado co resto do grupo, o noso voto vai a ser favorable. E vai a ser favorable porque entendemos que
parece ser que non é o sitio máis adecuado para facelo, que pode haber outros sitios donde facelo, pero que nos vai pasar un informe para clarificar máis as cousas, por así dicir. Por lo tanto, nós vámonos a abster e cando teñamos ese informe, pois vos diremos si hai outra opción, outro sitio ou como é. Entonces, falaremos máis variante. Gracias, Ricardo. Queredes algún... Vale, pois procedemos á votación. Votos a prol. 8. Votos en contra. Non hai. Abstencións. 5. Moi ben. Proposta, punto número 7, é proposta do Grupo Municipal de Ribeiro Común para a organización do Servicio Municipal de Deportes e a creación de escolas municipais de deportes. Señor Ditamo, A proposta de acordo é a seguinte. Primeiro, elaborar un plan técnico de deporte en Ribadavia que cando menos inclúa recoller todas as infraestructuras deportivas municipais e non municipais do término municipal de Ribadavia e as actividades que nelas se desenvolvan. Custe para as arcas municipais de todas as actividades deportivas, recollendo tamén as que se desenvolven fora da instalación do Concello, pero nas cales o Concello cubre total ou parcialmente os custes, por exemplo, gastos de electricidade, arranxos varios, etc. Organizar e coordinar toda a infraestructura deportiva existente no noso Concello. Necesidades, debilidades, ameazas, forzas e oportunidades do deporte en Ribadavia. Segundo, creación e desenvolvemento das escolas municipais deportivas de Ribadavia. De seguido, o señor Presidente somete a votación a proposta presentada, obtendo o seguinte resultado. Votos a prol, 2. Votos a prol, 1. Ribeiro Común. Resérvase para o pleno, membros do PP, PSOE, Compromiso por Galicia, Concellos Transparentes e Agrupación de Partido Popular. moi ben. Ten a palabra o autor da moción, neste caso, portavoz de Ribeiro Común. Gracias. Gracias. Ben, poder a moción eu creo que é bastante interesante, porque se pretende coa mesma, non? O título chamase Moción para organizar a organización do Servicio Municipal de Deportes e a creación de escolas municipais do deporte. Ben, isto ben, a motivación desta mesma moción é que desde o noso grupo detectamos que no noso Concello hai un gran potencial de recursos deportivos, hai unha gran tradición de actividade deportiva, hai mesmo bastantes, non nada mal, recursos de instalacións deportivas, e danos a sensación continuamente que o que se está dando é unha descoordinación de todas elas e moitas veces non se atopa unha utilización, no mellor dos casos, a caída para tanto tradición ou tanto capacidade de uso deportivo. Entón, danos a sensación, o exemplo o último semella foi o arranxo dun campo de fútbol fora das nosas fronteiras. Ese é un exemplo, e cando digo fronteiras digo fora do noso Concello. É un exemplo que, por exemplo, desde o meu punto de vista, hai falta de previsión. En que sentido? No seu día, quero recordar, sabíamos ao principio de temporada que había un problema co campo de herba artificial situado no Sestal, sabíamos que todos os invernos en Ribadavia, no noso Concello, chove, e sabemos que moitos invernos mesmo a agua chega aos campos. E todo isto só sabíamos en xunio. Entón, hai unha falta de previsión, ese é o que detecto como unha febleza. Hai falta, eu creo, de servizos de oferta no gimnasio e en outras ofertas deportivas. Hai falta, eu creo, este grupo non é favorable, por exemplo, a externalización de determinados recursos nunha empresa privada que gestiona no pabellón deportivo. Hai, ademais, moita utilización, e isto é algo que ten que soportar o noso Concello, por parte de usuarios que non están censados en Ribadavia, donde o noso Concello está, de alguna maneira, soportando algo que moitas veces non lle corresponde, ou polo menos outras administracións superiores deberían axudarnos máis a sustentar estes servizos. Hai unha descoordinación moitas veces de uso de campos de fútbol, cando vemos que se utilizan, por exemplo, as facturas de luz de campos de fútbol son pagadas, sustentadas
Hai unha eiva que nos entendemos que é moi importante porque se refire á idade escolar e aí ao espírito da moción, unha eiva donde muitas veces non temos garantido que o futuro da Ribadavia, que son os nenos e as nenas, esteñan nas mellores maus pedagóxicas e didácticas, tamén no deporte, porque o deporte tamén é ensino e tamén é educación, que non teñan os mellores recursos tamén materiais para o desenvolvemento desas actividades e que moitas veces están sustentadas na actividade privada que, tamén hai que dicirlo, é menos mal que existe a actividade privada que paga esa actividade, mas nós entendemos que o Concello é a súa principal responsabilidade, non deixarlle eso a máis privadas que ainda que pagan e hai que dar gracias por facelo, entendemos que é o Concello quen o debe facer. E, polo tanto, en este Concello se existiron escolas deportivas municipais e teño que recoñecerlo, polo menos teño ese recordo de que con gran calidade e con moita incidencia e con moita implicación deste Concello, das diferentes administracións que o sustentaron, que houve varias administracións, co cal este grupo entende que é responsabilidade deste Concello volver a retomar a cuestión, por un lado, das escolas municipais deportivas e, por outro lado, organizar, coordinar toda a infraestructura en favor da nosa veciñanza e con criterios administrativos e dos técnicos deportivos que, nos guste máis ou nos guste menos, entendemos son obxectivos. Por iso falamos tamén de esa análise dato, de debilidades, ameazas, forzas e oportunidades dos nosos recursos. Por último, ainda que non ten nada que ver coa moción, pero sí co debate principal do pleno de hoxe, que foron os orzamentos, si se aproba esta moción, haberá que pensar na dotación orzamentaria, porque esta é unha moción que leva implícito recursos para aportar desde o Concello, ainda que haxa colaboración de outras administracións, que sei que haxa aí, tamén desde o Concello. Nada máis, gracias. Moi ben, gracias, Luis. E Manuel? Bueno, eu quería decir que non dudo da boa intencionalidade da moción de Libre Común. Pero quero salientar que acabamos de constituir o Consello Municipal de Deportes. Bueno, eu creo que desde aí sería onde teníamos que enfocar todo o que tú apuntas na moción. Porque se vemos os propios do Consello Municipal de Deportes de Ribadavia, así moi por encima, lendo, pois solventa todas as cuestións que ti planteas. O Consello Municipal de Deportes reserva con os seguintes principios básicos: dereito dos ciudadanos a realizar práctica deportiva libre, voluntaria, en igualdade de condicións e disciplina. O deporte como manifestación cultural, actividade interseccional de comunicación. A práctica deportiva como factor de mellora da saúde aumenta a calidade de vida e bienestar, etc. A consideración do deporte de actividade física como elemento de integración social e educación da actividade. A población deportivas como real para aquí máis amplia da física deportiva. En fin, informar ao Concello de Ribadavia das cuestións de ámbito deportivo, en opinión do Consello Municipal de Deportes, poidan ser de interés con el fomento a práctica deportiva, favorecer a práctica de actividades deportivas facendo compatible con a protección do medio ambiente, propoñer a planificación e mellora das instalacións e equipamentos deportivos municipais, facer as propostas e incluir na programación dos servicios de
usuario no seu momento das escolas deportivas e algo que a verdade é que sí que é unha pena ter perdido. Gracias, Paco. César? Sí, nós xa anunciábamos en comisión a nosa disposición a votar a favor desta proposta. Evidentemente, nós entendemos que é fundamental recuperar as escolas deportivas municipais porque, como ben sinalaba Brais, non é simplemente que fosen de moi boa calidade, sino que, sin medo a exagerar, atrevome a decir que eran unha referencia na provincia de Ourense o funcionamento das escolas deportivas municipais do Concello de Ribadavia. Nese sentido, nos creemos que iso é unha liña, unha política que nunca se debeu abandonar, que lamentamos que no seu día se decidise abandonar e cambiar o modelo de xestión destas escolas, pero nos levábamos no noso programa electoral a recuperación das escolas deportivas municipais e nese sentido, pois evidentemente vamos a votar a favor desta proposta. Tamén, sinalando un pouco o que sinalaba o voceiro de Ribeiro en Común hai un momento, xa emplazamos ao Goberno a que vaya traballando na modificación de crédito que hai que facerlle o orzamento aprobado hai uns minutos para, entre outras cousas, entendo que no próximo pleno, nese sentido ou nesa intención de cumplir os compromisos que se adoptan no pleno municipal, se esta iniciativa sae aprobada, entendo que haberá que traer ao próximo pleno unha modificación de crédito para implementar este cambio no modelo das escolas deportivas municipais. Nada máis. Ben, Javier? De canto hai que modificar? Terá que decidirlo O técnico de deporte. o técnico, como se dice sempre. Parecenos ben a proposta de Ribeiro Común do tema e tamén coincidimos co portavoz de Compromiso que a verdad é que habrá que pasalo por o Consello Municipal de Deportes. O que está claro é que primeiro aprobaremos, non vamos digo que vamos a apoiar favorablemente a moción. Tamén entendemos que se debe tratar no Consello Municipal de Deportes e despois dicirle ao técnico municipal pois que faga unha valoración do que nos poden costar esas propias escolas deportivas e o seu propio ámbito de actuación. A verdade é que, bueno, pois nos entendemos que sería favorable para o Concello, pero que sí temos as nosas dúbidas pois, bueno, pois o sistema de funcionamento. Habrá que buscar un regulamento de como realmente se desarrollen as propias actividades e que realmente pois se potencien, non que se deixen morrer como outros tipos de actividades deportivas que hoxe por hoxe pois están reguladas por o propio Servicio Municipal de Deportes. Entendo que a iniciativa e o fondo da cuestión e da moción pois é positiva, o que sí que está claro é que habrá que poner empeño non só medios e recursos económicos, sino tamén recursos humanos con ganas de potenciar o que son as propias escolas deportivas. Por lo tanto, nos vamos a votar favorablemente, esperemos que se poñan en práctica pois para o próximo exercicio pois que empezará no mes de setembro. Por lo tanto, pois eu quero augurar pois, que funcione ben, eu reservo-me a miña opinión particular. Moitas gracias, Javier. Segundo turno, se quede Brais. Sí, moi brevemente, agradecer o apoio dos grupos que apoian a moción. E un pequeno matiz, que a veces entendemos a participación e damos a volta. Eu creo que o Consello Municipal de Deportes ten un papel importante en todo isto, pero quen decide todo e a política municipal debe ser o Pleno e o Goberno. Entón, o Consello Municipal, desde logo, debe orientar, perfilar, encher de contido todo o que ten que ver co deporte, sobre todo nos países onde están representadas moitas asociacionismo, e aí é justamente onde hai que trasladar esas demandas, non? Que, de novo, volven outra vez aos representantes municipais. Digo ese matiz, non? Por iso, pero bueno, sin máis, agradecer o apoio. Moi ben. Manuel? Non teño máis que... Xacobe? César? Non. Vale. Sí, eu
quería facer un matiz pequenino, porque a veces confundimos. Digo, as escolas deportivas son unha cousa e as actividades tuteladas son outra, porque a veces se mezclan as dúas cuestións que damos no pabellón. A veces nos leva ao erro, pensamos que o mellor o que se dá ahora é peor que o que había antes, non? E que o que se dá ahora non o había antes, o que si había antes eran as escolas deportivas. E eu sí que digo, porque eu non era usuario das escolas deportivas, eu era unha das persoas que axudaba que as escolas deportivas funcionaran a través dun club. E por eso estaba en ese matiz tamén, porque é verdade, e hai que dicilo claramente, nin na época en que estábamos nós no goberno e ainda había escolas deportivas era gracias ao goberno, nin na época anterior era gracias ao goberno, era gracias a uns clubs deportivos que facían un gran traballo, entre eles un equipo de baloncesto do que eu formaba parte, un equipo de balonmano que o sigue facendo, un equipo que había, bueno, como queiramos entender, que tamén o sigue facendo, que é o de gimnasia rítmica, etcétera, etcétera, etcétera. Por lo tanto, volvo a decir, porque eu vou a votar a favor e creo neso. Pero tamén, por suposto, é o que iba a decir agora, o Concello ten que potenciar, pero tamén ten que haber implicación de todos os sectores, e sobre todo dunha cousa, eu digo por unha cuestión que este ano fomos incapaces de facer, desde outro ámbito que era os colexios, pero quixemos poñer unha escola deportiva de baloncesto e non fomos capaces de xuntar os niños. Por que? Están máis enfocados a outras actividades que mellor antes se facían, vale? Entón vamos a tratar eso, e sí que coincido, tamén aí coincido con Manuel, unha cousa pode ser complementaria con outra, todas esas cousas podemos tratar e podemos traer aquí, sobre todo para a demanda que eles ao mellor nos digan que temos que facer, porque moitas veces, eu outro día falando con dos clubs que decíamos que non viña, estaba totalmente errado do que era a nova organización do Consello Municipal de Deportes, e me dixeron que querían participar. Eu creo que eso é bo, non? Porque ao mellor nos atopamos con unha sorpresa. Eu sei por onde vai Javier, cando dice que se reserva a súa opinión. Porque é verdade que ao mellor hai entidades que lle chamamos privadas que fan unha labor de escola deportiva moito máis grande que moitos concellos. E iso hai que dicilo claro. Eu digo claro. O Ribeiro, por exemplo, fai unha labor fundamental. Hai que dicilo porque son moitos nenos. E hai que axudar desde un ámbito ou desde outro, pero teremos que facer. Vale? Por lo tanto, eu estou completamente a favor deso e vamos a apoiar. Por lo tanto, entendo que é por unanimidade, bueno, abstención de Manol. Bueno, eu tamén rectifico o voto para que haxe sentido. Caso de unanimidade. Iba a decir agora, que se dábamos a ocasión. Perfecto, pois mellor así. Eu buscando a cordialidade, non poder Nada, ves cando son cousas con sentido común. Entendo que os que participan no Consello Municipal de Deportes deben aportar. Teñen máis capacidade, máis coñecemento nos diversos ámbitos que a nós. Despois nós aquí decidimos, evidentemente, non sei o que é o pleno deste Por Consello. suposto. Entendido. Pois, rectificar e desarmos. Entón entendo que por unanimidade. Perdonade, pois xa non sabía onde iba. A número 8 é que a tiña tachada xa me adiantaba. Proposta do Grupo Municipal de Ribeiro Común para que o Concello desenvolva un plan de actuación de control das colonias de gatos nas rúas, garantindo a súa protección ao respecto. Leo o dictamen, secretario. Pero la propuesta de los acuerdos que se proponen son los siguientes. Primero, comprobación de ausencia de chips, reconocimiento será de tratamiento, no seu caso, ácaros, catarros, etc. Castración do 70% das femias e do 20% dos machos, antibiótico de longa duración, marcarse na orella, desparasitación externa e interna e colocación de casetas de espacio para a súa alimentación. De seguido, o señor presidente somete a votación a proposta presentada tendo o seguinte resultado. Votos a prol, agrupación de electores de Ribeiro en Común, resérvanse para o pleno os números do PSOE, PP e compromiso por organiza concellos transparentes. Lo seguinte por maioría simplifica e determinar favorablemente. Moi ben. Brais, Ribeiro Común, autor da moción. Sí, gracias. Bueno, o título desta moción tamén é bastante explícito. Fundamentalmente, o que pretende esta moción poñer a luz unha determinada situación que existe en Ribadavia, fundamentalmente
xente do casco histórico onde dase moitas veces queixas veciñais simplemente porque ou cando proliferan gran cantidade sobre todo vía Coruña de gatos, pois sobre todo algún cheiro, algún ruido, sobre todo en épocas como a actual, suciedade de restos de comida, porque a xente evidentemente con un gran sentimento humano de defensa dos dereitos animais ampárase e dades de comer. Unha serie de eivas que se ven derivadas da existencia destes gatos. Cuestión que ademais tamén, como suele acontecer en casi todo nesta vida, tamén trae cousas moi positivas, non? Por exemplo, a disminución considerable de insectos e de ratos e ratas, e que nos entendemos que, ademais, buscando a protección dos animais que entendemos teñen ou deben ter certos dereitos, debense buscar tamén desde as institucións públicas o seu benestar, garantir de alguma maneira que existan gatos controlados no mellor dos casos e sanos. Entendemos ademais que a imitación por enerxía o que están facendo xa outros concellos que nos entendemos avanzados me refiro ao que pasa en outras partes de Europa, en outros países. Entendemos que se poden tomar medidas que non son nada custosas, por certo, que novamente nisto volve a haber colaboración desinteresada de moitos veciños e veciñas que viven no caso histórico, e polo tanto propomos certas medidas. Unha delas é a colocación nestes espazos de casetas, o cal solventaría eliminaría a suciedade por restos de comida que se lle dá a estes gatos. Propomos ademais que se comprobe que se lle faga un recoñecemento xeral e que se castre ao 70% de femias e o 20% de machos. Isto ademais é unha cuestión donde as asociacións que traballan todos os días con estas cuestións saben perfectamente justificado. Pedimos ademais que se faga unha marcase e unha desparasitación interna e externa e, volvo a decir, o tema que para min é tamén moi importante, a colocación desas casetas como así xa o está facendo no Concello de Betanzos, de Cambados, que son vilas históricas como Ribadavia, e que teñen un casco histórico moi importante como de Ribadavia, e cidades como, por exemplo, Ourense, aquí ao lado, ou Santiago de Compostela. E pouco máis, gracias. Gracias, Blas. Manuel? Bueno, pareceme ben o sentido da moción. Claro, tampouco non sei os medios que contamos o custe que suporá o desparasitar e castrar entonces, pues bueno, en principio a nosa posición vai ser a abstención. Nada máis, gracias. Muy ben, gracias, Manuel. Xacobe, Pelegán? Bueno, é unha proposta interesante, creo que tamén necesaria. Todos coñecemos e todos camiñamos pola vila e vemos a superpoboación de gatos que hai. Eu creo que tamén se deberá implementar non só a propia vila, é dicir, eu son do rural, no rural tamén temos o mesmo problema. Os gatos tamén están nunha situación non temos o problema os animais humanos que vivimos no rural, senón os propios animais, non? Os gatos neste caso. Creo que se deberá ampliar non só a vila, porque queda así como unha medida moi vilega que nos ensucian o casco histórico, pero creo que sí que a necesidade de reducir o incremento do número de gatos. Gracias, Xacobe. César? Ben, o noso voto vai ser favorable a esta iniciativa. Nos, a verdade, que coincidimos co diagnóstico da problemática
guiadas ou asesoradas de algún xeito dende colectivos que se dedican precisamente a protección e defensa dos animais. En ese sentido, pois, parecenos positiva e vamos a votar a favor e, por lo tanto, entendo xa que estamos falando probablemente da segunda modificación de crédito que hai que facer dos orzamentos recentemente aprobados, que esperamos, si isto se aproba, se traiga ao próximo pleno esa modificación de crédito para implementar o que sería a execución dun acordo que se toma neste pleno. Nada máis. Javier, gusta modificación de crédito. Está acostumbrado. Fala cada mes. Dice que non propoñer. Parécenos, bueno, positiva pois a iniciativa. O que sí está claro que tendremos que contar pois co acordo dos propios cidadáns, dos propios asociacións. Nos gustaría, bueno, pois que nos achegara pois ese tipo de casetas nas que falou o portavoz del Beiro Común, sobre todo para lle dar un carácter pois urbanístico de acorde pois o que é a propia normativa do Plan Integral da Reforma do Casco Histórico de Ribadavia. Por lo tanto, con esas salvedades, pois a nós nos parece favorable a iniciativa. Tamén me gusta pois a iniciativa do BNG, non ten por que quedar solo tamén reducida pois ao que é o amplio, ao que é o núcleo do que é o Concello propio de Ribadavia, senón tamén naqueles poboacións do pobo do Concello de Ribadavia que realmente pois reclamen este tipo de problemática, pois é facerlle a chega pois deste tipo de actuación que se contempla na moción. Moi ben. Gracias. Queredes uns segundos máis? A ver, moi breve, porque agradecer de novo o apoio dos grupos. Agora ben, quero fazer un matiz, que moitas veces, o mellor derivado da miña explicación, é dicir, esta moción non é só a colocación de casetas, esta moción é moito máis, esta moción é en controlar as colonias de gatos. Polo menos, o que se detecta é que as colonias existen fundamentalmente alrededor do casco histórico. Por iso a moción fala do casco histórico. Agora ben, por suposto, este grupo non se opón moito menos, é unha proposta en positivo a que se estenda a moción a outros núcleos do Concello. Só faltaría, iso é evidente. Pero facendo moito fincapé, e que aquí falamos de máis cousas, de control da colonia, de control positivo da colonia. Detectase sobre todo o casco histórico, pero benvidas esa si se estende, por suposto, a outros núcleos e a outras zonas onde no futuro se detecten colonias, claro. Era eso sobre eso. Moi ben. Algún grupo quere un segundo turno? Non? Bueno, pois intento que bueno, vamos a proceder a votación porque non todos os grupos. Votos a prol da moción? Votos en contra non hai, e abstencións? Moi ben. Vamos a pasar ao punto número 9, que é nomeamento de representantes. Está así posto porque, bueno, por unha cuestión semántica, pero é o representante neste caso municipal en órganos colexiados. A raíz de que, evidentemente, cambia un membro da corporación de un grupo como é o BNG, pois tamén cambia como persoa física, pois o representante en diversos órganos, tanto da Fundación Vila Valera de Sigueiro, Mancomunidade Turística dos Concellos de Carballiño, Ribadavia de Eiro, Borás, e na Fundación Asilo. Vale? Entón, entendo que é por unanimidade, non hai ningún voto en contra, entenderei que é así, non? Ben, pois fica determinado por unanimidade. E agora pasamos ao 10º punto do orden do día, que mocións, rogos e preguntas que se formulan reglamentariamente. Eu, como alcalde e como parte do grupo de goberno, como sabe, contra a Madrid, traigo unha moción que en relación co regulamento de organización e funcionamento do Servicio de
urxencia, o falei en comisións e, polo tanto, non hai moito máis que añadir, que é que esta xente, canto antes poida a pasar a percibir algo máis, pois moito mellor. Tedes, creo que os datos que vos entregamos das cuestións, está todo consensual, e, polo tanto, ahora, se queredes, votamos primeiro urxencia e despois vos leo o que é os acordos, vale? Votos a favor de urxencia da moción, unanimidade. Bueno, a moción en sí, corre a quitarme, a moción en sí, como vos comentei en comisións, é que despois de haber falado cos usuarios do servicio de saltar en casa, despois de unha reclamación que nos fixo a empresa, evidentemente porque levaba moitos anos co mismo percibindo os mesmos precios, que seguindo cos mesmos precios que tiñan, pois nos plantexaron unha subida de 0,50 euros por tramo, que é o que vamos a facer. Eles non por tramo, digo, pois o que plantexamos nós o fixemos. Temos tramos en función das rentas de cada familia e, polo tanto, os 0,50 vai a ser lineal, se lle vai a subir a todos o mesmo, pero en función do que pagan. Quero dicir, se un paga 3,30, pois vais a pasar a pagar 3,80, e así hasta un máximo de 6,50, que era o máximo que había que pagar ata o momento, que era 6 euros, e agora como moito se pagarían 6,50. Eu creo que non hai ningún tipo de problemática, como tedes a disposición os informes de os técnicos, que neste caso foron a quen se lle encargou facer as encostas e falalo cos propios usuarios. Os usuarios están de acordo, a empresa, eu creo que todos estamos en acordo en que funciona ben, é unha comida que se dá diaria e que evidentemente é unha comida de calidade, e por tanto tamén entendemos que ten que subir un pouco, porque tamén lle foron subindo a eles, neste caso a mulleres, porque hai que decir que é unha empresa cooperativa, non é unha empresa ao uso, non? É unha empresa que fai un servicio social importante. Por tanto, esta é a proposta, nada máis, algo un turno de debate, se queredes debatir, empezando por Manuel, de Compromiso por Galicia. Parecenos unha chega asumible despois de os informes que se nos deron o outro día nas comisións informativas, e o noso voto é favorable. Vale, Manuel, gracias. Brais, primeiro en común. Ben, como xa dixo o alcalde, este é un tema tratado en comisión. Fundamos a nosa posición a favor, fundamentalmente nas 17 persoas que se fixo en Quisa, e que mostraron estar a favor desta ligeira suba, o cal, entendendo que se mantén o servizo e a satisfacción dos 17 usuarios, nos vamos a votar a favor. Moi ben, gracias, Brais. Sacou, Benega? Na mesma liña, tendo que os usuarios están a favor e que iso supón máis do servizo, a noso voto é Moi ben, gracias, Sacou, Benega. César, PP? O noso voto será tamén favorable, evidentemente, sabendo, tendo coñecemento de que os usuarios, pois, bueno, contentos, me imagino que contentos tampouco estarán, porque sempre se sube algo a alguén, pois contento non podes estar, pero que non se queixan da subida e que aceptan, pois, evidentemente, nos votaremos a favor. Moi ben, gracias, Javier. Ben, agradecer o apoio a dita moción. E, bueno, pois nada, creo que xa máis ou menos se dixo todo, os usuarios están contentos, que a súa, pois, prácticamente significante depois de varios anos prestando servicio, por lo tanto, pues nada, nos vamos a moción, xa que somos os autores disto. Moi ben, gracias, Javier. Non perdes un segundo turno, entendo que fica aprobada por unanimidade. Moi ben, por esa hora, non sei se hai mocións dos outros grupos, non hai ninguna moción. Vale, pois pasamos a rogos e preguntas que se formulen regulamentariamente. Empezamos por, neste caso, Manuel, de Ribeiro Común, de Compromiso por Galicia. Xa falla
debido aos temas que se trataron, debido a que se adiantamos ahora porque nos solicitou un concelleiro por cuestións laborais. Pero sí, en primeiro lugar quero facer unha referencia, non é un robo, quero facer unha referencia. Hubo certo malestar no relatorio que se inaugurou na zona dos Chalés, na Avenida Redondela, e eu quero decir públicamente que desde este grupo, xunto cos técnicos municipales e incluso co goberno, se seguiu escrupulosamente todos os pasos que se teñen que dar para que o velatorio pois este en actitude funcional como está. Entonces, quero facer esa referencia que deste grupo había certo malestar parte da veciñanza dos Salés, entonces fixemos un seguimento o máis riguroso posible, pero o sea, si cumplen as normas que se lles exigen desde o Concello e desde a Consellería, pois non se lle pode denegar nin a licencia, nin de obra, nin o permiso de ben. Salvando isto, despois de acortar e aprobar os transportes co goberno, quero lle tirar un pouco das orellas ao señor alcalde, ao señor concelleiro de servicios e ao señor concelleiro de infraestructuras. Temos encima da mesa un debate aberto que retomaremos cando pase todo isto de presión, etc., que é o tema da regulación do servicio de acualia que les termina este ano. É unha auténtica vergonza como teñen as instalacións. Non sei se vostedes van por ali, pero eu, como concelleiro, gustaría por ali defender. Está a captación de agua que aquilo parece un vertedero. Está a estación potabilizadora cas verjas abertas que poden calquer descebrado por ali, non estamos dicindo botar un bote de energía ou de, bueno, se pode pasar calquera cousa. Entonces rogaría ao goberno, ao alcalde, ao señor concelleiro de infraestructuras e ao de servicio, que se precise a empresa que fagan dignamente o seu traballo. A estación potabilizadora, se digo, aberta, pode que un rapaz sudando, un meniño, tal. A captación de agua, que parece un vertedero. En fin, non sei se esta empresa ten moito interese en seguir atendendo este concello, pero desde logo non está facendo ningún mérito para ele. E recordarle, xa terminando, porque non quero estenderme, que temos que seguir acordándonos das fontes, de sacar os paneles informativos caducados, e bueno, é que a parte do rigor que se lle exige deste grupo, que sepa que van a seguir contando sempre no sentido da exigencia, pero tamén do rigor con este concello. Moitas gracias. Gracias, Manuel. Bueno, recollo o do velatorio no sentido de que eu mesmo levo dito eu, non solamente públicamente, sino aos veciños que se chegan por aquí. Evidentemente poden gustar máis unhas actividades que outras, pero o que non pode facer o alcalde neste caso no grupo de goberno é ir en contra da lei. Se a lei pois permite e ademais se cumple escrupulosamente con ela, pois evidentemente eso é así. Eu estuve presente no velatorio na inauguración porque me invitaron, entendía que é unha actividade máis e polo tanto sempre cando cumplo pois o vou a facer con todas aquelas que se fagan no noso concello. Entendendo, xa digo, o malestar que poida ter calquer veciño con calquer actividade. Recollo preocupado, porque entendo que non é así, pero recollo preocupado o que me dices, bueno, non teño por que dubidar. Te aseguro que mañá, tanto Javier como Ricardo, como eu mesmo, eu lle pedirei un informe neste caso a encargada da Acualia que nos aclare esa situación, sobre todo se é verdade. A captación é verdade que nesta época sempre é unha demanda que fai Celso tamén, é verdade, por moitos motivos é complicado, pero bueno, hai que exixir. Ora, como estás comentando de que a porta aberta e todo o demais, eso está claro que non se pode permitir, se é así. E así o faremos chegar. En canto a que teñen que facer méritos, pois por suposto, están en hora de facer máis méritos que de méritos, si queren continuar.
O problema, a veces, podemos ter os concellos si non somos o suficientemente atractivos para as empresas. Pero, en todo caso, ese é un problema das empresas. E será un problema que terán que solventar. E unha vez que teñen un contrato, teñen que cumplir. E se o queren volver a ter, pois con máis motivo. Por tanto, eu estou completamente de acordo que se é así, habrá que tomar medidas. Xa digo que me preocupado, entendendo que non teño por que desconfiar do que digo aquí. Por lo tanto, tomamos ese ramo. E o das fontes tamén. Estamos neso, ademais me consta porque Javier está con eso e cos albañiles, pero bueno, nos tempos, digo tempo climatolóxico non axo. Moi ben. Brais, que viene común. Gracias. Tamén moi breve, porque xa tivemos bastante por hoxe. Primeiro, un robo é a limpeza da fonte de Santo Andrés, xusto a que está ao lado da estrada. Sí, facendo curva, bueno, a que está na estrada. Rogar a súa limpeza e, bueno, analizar porque tamén ten algunha perda na parte da rede. Pero, bueno, fundamentalmente a limpeza da que está arriba, non? Da que está máis... E despois un recordatorio en relación co que comentou o portavoz de Compromiso por Galicia. No seu día este grupo presentou tamén creo recordar por escrito que saber o estado da estación potabilizadora, cal é a súa situación. Bueno, recordo que se fixo e agardamos se nos poida responder o antes posible. Recordo tamén unha moción de Compromiso por Galicia de retirada de cartéis fora de uso, que creo que na maioría non se levou a cabo. Recordo unha pregunta, un robo, non me lembro, dun dos portavoces do Partido Popular de Celso, cando preguntou o pediu a retirada dun coche que está ao lado da Casa Sindical, que ainda está. En este sentido, non relacionado, pero sí me acordou unha pregunta que fago, porque debo lembrar que había aprobada unha intervención desde o Ministerio de Traballo, cal é a situación dese expediente e esa actuación que quero recordar era de reforma ou de arranxo da parte de abaixo desa Casa Sindical. Dúas últimas cousas. Unha pregunta, porque esta semana pasada estiveron movendo, non sei ben con que intención, por pregunto, os contenedores subterráneos que están situados á beira do Banco Central. Unha última, esta pregunta en relación a un escrito registrado o 2 de febreiro neste Concello da Confederación Hidrográfica relativo ao permiso concedido para a realización dos vestiarios no campo do Xistal, pero na parte nova, na de erva artificial. Saber cal é a situación e o que o goberno local ten pensado facer en relación a este permiso concedido e en relación á previsión de reforma deses vestiarios. Creo que nada máis, gracias. Moi ben, gracias, Brais. Primeiro, toma nota sobre os concelleiros da limpeza de Santo Andrés Seguro. Unha cousa que hai que ter clara non, digo, que quero ter clara eu. Cando se pregunta por estación potabilizadora, falades da estación potabilizadora ou da depuradora, que son cosas distintas. Ben, por eso, aí, evidentemente, por eso digo. No, pero é que outro día, o digo porque outro día, cando se falou deste tema, despois se falou da depuradora. Por eso digo. En todo caso, as dúas teñen sempre, se fan os controles, se mandan aquí os informes que les fan, das analíticas que se fan e demais. Nese sentido, ao marxen de que este preocupado, porque dixo Manolo, desde logo si me consta que o traballo que se fai, que a depuración e que o saneamento das aguas e demais é correcto. E así non lo indican, home. Eu non son
quen para saber se as analíticas están ben, pero está claro que tamén hai que ter unha responsabilidade daqueles que la fan. E, por tanto, non hai ningún problema en que eses informes que van facendo, se van trimestralmente, estaba pensando se é trimestralmente ou cada mes, pois que se fagan e que se vos pasen e que tedes acceso a eles, non hai ningún problema. E senón tamén, como concelleiros, eu só teño que falar con eles e porque pasemos por aí e que vos dan a información en calquer momento. Eso non teñades ninguna dúbida. O dos coches, xa teño dito, tan difícil solución, entre outras cousas, porque nós os queremos retirar, e os de ali enfrente, moitas veces os xulgados están embargados e non podemos. Non solamente pasa co de San Francisco, sino pasa co... No, o de San Francisco non. Le digo por norma xeral, que non é que non se quieran retirar. Hai un en San Lázaro, que é un Ford Sierra que vemos todos, e non hai maneira, calquera día van nacer aí cogumelos. É o que hai. E non podemos tocar por eso. Estamos neso. O traballo sindical. A última información que teño eu é que viñeron aquí os técnicos, neste caso, do Ministerio, a facer un inventario do que facía falta, e máis se puxeron en contacto con a asociación que hai, con alguna asociación que hai, para ver cal era, as demandas que tiña. Estamos a esperar que nos entreguen eso. Eu procurei informarme deso a través de vías políticas. Evidentemente, o que pasa en seno da subdelegación de goberno é que nadie sabe nada, ata o momento, hasta que haxa un goberno realmente establecido, a ver que pasa con esta cuestión. Falta quen dé a orde, para falar claro, como estamos en funcións, non podemos facer outra cousa. Xa contestou Ricardo, estaban con a limpeza e con arranxo dos contenedores porque está en mal estado. Non creo que teñan moita vida útil os contenedores soterrados, moita máis, según me dicía. E o estamos vendo, por exemplo, na cidade que hai, non sei se seguides máis ou menos, hai unha polémica desde fai ano e medio de quen arranxa os contenedores soterrados todos, porque costan máis de 1,5 millón de euros. A verdade é que foi unha boa solución, entre comillas, naquele momento, pero agora se empeza a dubidar de que se boa. E o permiso dos vestiarios, mentras siga efectivo, pois terémolo aí porque non nos molesta, e se hai que renovalo, é mellor telo anteriormente que non telo. E o que temos que abordar é a solución integral do que queremos facer aí. E logo, se a solución que se vai a unha cuantía importante, por certo, a reclamación patrimonial, pois nunca está de máis ter un permiso para facer un añadido dunhos novos vestuarios, que era a reclamación inicial. Por que? Porque se quedan pequenos os que tiñan. E, por lo tanto, unha cousa non ten que ver ca outra. Pero a mí o que máis me preocupa nestes momentos é esa reclamación patrimonial que salga adiante, porque senón de pouco vale ter vestuarios se non podemos trocar. E iso sí que é unha preocupación, xa digo, importante. Estou convencido de que vamos a ganar, pero o cando, se non negociamos, eso é outra cuestión. E non é que este convencido eu, están convencidos os propios que fixeron o informe, non teño que estar eu, que si o estou. Pero bueno, así estamos con ele. Pois entendo que a seguinte, non se preguntas... Mira, unha cousa que se me desculpa. Dime. Tema presión. Eu creo que o mellor... Aquí va a falar de ao final. Vale. No, pero non das propostas que non... No, é de outra cousa. Un robo de que a empresa... É que che vou falar de unha xornada... Xa cho digo ao final, que iba a decir ao final. Vale. Ademais, eu tiña... para que non se me esquece. Vamos a ver. Sacou... Temos unha pregunta que sabemos que o Concello recibiu dos inscritos, un por parte da AMPA e outro por parte do colexio, pola situación da limpeza do colexio da Alameda. Queríamos saber se se deu solución a ese, se se lle vai dar e o como, non? Porque creo que a situación que é un pouco bastante complexa a tratarse de despois varios robos. A limpeza das vertentes da rúa Torre, que é a que baixa de San Pallo a Quinza. Que?
Fixeche. Só de muitos. Baixa bastante auga por ali, bueno, porque hai un manantial e descorre bastante auga e as beiras están bastante cheas de erva e residuos e está recén arreglada fai pouco o camiño e é unha pena que se estropee de volta, non? Podíamos ver todos onte, creo, hoxe nas redes sociais o tema dos paneis de vía termal. Creo que se deu solucionado en parte o que se demandaba neste pleno, que se puxeron ata onde eu pude comprobar nas inmediacións da propia vila, pero que eu creo que deberamos tamén demandar que se puxeran, igual que están os outros, na salida das autovías, é dicir, Vigo, Santiago e Madrid, non? Eu digo que deberamos demandar. Hai un mini vertedero situado na zona da Cuenca, non sei se sabes, debaixo da puente da autovía, cerca da Quinza, que hai un depositado ali, creo que é unha televisión un pouco máis, que se pode pasar a recoller, é moi fácil. E creo que deberamos facer limpeza dos locais de visionado ornitolóxico que está na zona de Castrelo, que é necesario, que están comidos polas silvas e xa que temos algo, polo menos poder usar, se temos intención. En Castrelo, Este lado aquí, este lado de Ventosana. sí, pero hai outras. Si hai, eu sei que hai dúas, Vale, se non sei canto. Remataches a cousa, sí. Vale. Co tema das limpezas do colexo, contestache, Ricardo, porque estuvo nisso. Eu fui falar con elas, falei co director e, en principio, a ver, entre comillas, parece que está medio solucionado o tema, non? Non sei, non sei explicar por qué, pero parece ser que desde a semana pasada a esta semana, pois que alguén se puxo as pilas a hora de traballar máis, non? E o que demandaban é que nin sequera tiñan, digamos, Se non teña, material. Se non teña, porque non o veñen buscar aquí, entendes? Aquí, o que hai, lévano constantemente. Cando lle fai falta unha pregona, lévaselle todo demais, non? De limpieza. O robo da torre de San Padre de Collemo, ainda pisadas ao Celso. O tema da señalización. A señalización está, según me dicen a min, está en todos os lugares que pode estar. Explícome. O que falas ti da autovía, claro que o boteo en falta tamén, pero parece ser que é un conflicto, como sempre, entre as diversas administracións. A autovía pertenece a non sei quen que ten que dar permiso e os outros, pois, parece ser que non. Pero os outros están, quero dicir. No, xa, pero digo nestas confluencias que hai aquí, non o sei por qué. Supoño que resolverán, pois non o sei. Pero na saída da autovía, en Xacove, esa mesma discusión a teño eu. É que é autonómica, é que non é a mesma. As autovías son distintas. Se te fixas aquí están autonómicas, porque están na baixada do pabellón e en algún sitio que son autonómicas. Pero nas de ámbito de fomento non. Non o sei. A mí me reclamación que fixeches ti, fixen eu. É máis, eu fixen a outra reclamación, que era que non había ninguna. E iso era o que me estaba a mí molestando, e a todos os que estamos aquí. Alguén se lle olvidou, claro, o puxen eu nas redes sociales, claro que o puxen. Xa para non entrar en máis debate, pero esos olvidos non se deben ter, porque ao final son olvidos que non conducen a nada, porque os que estamos aquí tampouco somos tontos. Que se olvide de ti que estás todos os días aí. No, si de min non se olvida, si a mí me dá igual que se olviden de min, é máis, si se olvidan un pouco, millón. O que me preocupa é que se olviden do noso povo, non de min, que de min que se olviden, que non os necesito. Dito isto, volverei a ver que pasa, e os outros logos, pois, os tomamos en consideración. Vale. César PP.
dúas informacións que parten do Concello e son contradictorias e nos gustaría aclarar cal é verdadeira e cal non. Na acta do pleno pasado se nos di que o traballo, na resposta que daba o Concelleiro de Facenda, di que o traballo que fixo o Concello foron aillamento, desbroce do campo, colocación de calentadores, luz e demais, e despois no informe que se nos pasa da alcaldía non se fala de desbroce do campo, se di que o desbroce do campo foi feito por outra entidade. Entón queríamos saber quen di a verdade e quen non. Eso por outra cuestión. Despois, tamén vimos onte precisamente no diario La Voz de Galicia unha noticia, o titular de Rivadavia expone os informes sobre as alegaciones al PSOE para proceder a súa aprobación e ven un entrecomillado do alcalde, co cual entendemos que son palabras textuales, no que dice, vou a leelo: non se trata de abrir un novo prazo de exposición ao público nin de nada polo estilo, como algúns queren facer ver. Todas as alegacións foron contestadas e notificadas no seu día, aínda que agora exponse esta documentación por se alguén a quere consultar. Eu o que quero saber é en que día foron notificadas e contestadas as alegacións aos veciños, ou se non, porque se mentiu na prensa. Pois, isto está aquí, pois terá que correxilo o xornalista que fixo, ou non sei, entendo que isto é un engaño, non sei se intencionado ou non, pero para nós, dende logo, queremos que se nos conteste en caso, ou igual se nos pasou a nós, en caso de que fosen contestadas, cando foron contestadas e notificadas as alegacións aos veciños. E xa para rematar, falouse, cando debatíamos sobre o orzamento, falouse nun par de ocasións da Galiña Azul. Temos coñecemento, un escrito que se dio conta na Xunta de Goberno, que se lle reclaman ao Concello de Rivadavia facer nun plazo de 45 días unhas actuacións de mellora na Galiña Azul, que son limpeza ou reparación do teito da cociña que presenta humidade abundante con acumulación de mofo e até a mosquiteira da porta ventá que está rota. Hai un plazo de 45 días para facelo. No escrito que envía o Consorcio e o Concello di que en base ao convenio de cesión que ten o Concello co Consorcio, as actuacións de conservación e mantemento das instalacións, estrutura arquitectónica e instalacións de enxeñería son competencia exclusiva do Concello. Por lo tanto, nos gustaría saber se xa se levou a cabo algunha actuación para solventar este problema de humidade no teito da cociña e até a mosquiteira na porta da Galiña Azul. E despois, xa para rematar, tamén na acta do pleno pasado nos facíamos unha pregunta sobre a retirada, o sea, un rogo que era sobre a retirada do alumnado de Nadal do castelo. Se nos contestaba por parte do alcalde que non se retirou, xa que se utiliza para o entroido e a feira do viño. Pudemos constatar que no entroido non se encendeu nin un solo día. Bueno, aquí, pois entón é culpa do secretario que recolleu mal. Aquí negamos ben, pois a cuestión é que pudemos comprobar que no entroido non se encendeu nin un solo minuto esta luz. Nos encargamos un informe técnico para saber o porqué as arquitectas municipais, está registrado hai uns días, saber cal é a pertinencia estética de que estén esas luces colocadas aínda a día de hoxe no castelo, así como o puntal de obra que está na fachada do castelo tamén. Non sabemos se é por algunha necesidade técnica ou se simplemente é deixadez. Por eso pedimos o informe que a día de hoxe ainda non temos, non se nos contestou, e, bueno, nada, detectáramos esa pequena mentira tamén na acta do pleno pasado. Ben, vou empezar polo campo da parte, agradecerche que faz a pregunta para ver se realmente queda totalmente aclarada, porque realmente se levan escoitados verdadeiras barbaridades. Vamos a ver, ali o que pagou o Concello de Rivadavia foron os dos calentadores que están postos e 5 luminarias que están no vestuario visitante, local, árbitro e cantina. E en parte do cable do RZ que vai desde o poste do colexio hasta o que é o propio vestuario, que estaba roto, rozando coa instalación do pabellón, e entonces tiveron que matar. Mais o que é 2 horas do picazo de pasarlle ao campo, a grada. É dicir, non se levou terra para o campo de Quines, non se
traballos de limpeza, tanto do que é o campo, como da froma que había no campo, como que é do vestuario, como que é da grada, fixeron os membros da directiva do propio clube. Despois, o que se fixo foi desbrozar, e o que che contesta, porque por outra administración, foi que foi un desbroce compartido. Detrás e no lateral da parte da grada, pois que desbrozamos nós, e o outro lateral desbrozouno o membro da Deputación. 2 horas de traballo, pero que conocemos do Vigues. Eso foi a actuación que se fixere. Non se fixo ningún tipo de obra para solicitar licencia de obra, e o custo que supuxo, eso foron 1.500, non 5.000, ni animaladas, ni moito menos. Entón, eso foi realmente o que se fixo por parte do Concello. A instalación está cedida ao Concello de Ribadavia, xoga a base do Ribeiro Fútbol Club, debido a que o problema do campo de arma artificial non permite xogar fútbol 8, e este fin de semana, que as condicións climatolóxicas foron desfavorables, foi o Francelos xogar arriba. E se non lo pedira o Ribadavia, pois se lle hubiera concedido sin ningún problema. Celso non digo que non, porque o Ribadavia se lle están arreglando as instalacións, dos vestiarios, e penso que por parte deste grupo de goberno nunca hubo intención de meterse con ninguén, porque máis intención para poderse meter coa modificación das dimensións, porque a nós tamén nos chegaron queixas do campo, como é o xestal natural, pois eu sinceramente a título personal non estaría de acordo. O grupo de goberno, pois, bueno, pois dixemos, bueno, pois nesta sintonía está que todo o que se poida axudar as asociacións estamos de acordo e non entramos nin vamos entrar. Por lo tanto, eso, César, creo que che hablaría... Sí. No, é que como, por unha parte, o que me chocaba a min era a contradicción entre a resposta do voceiro aquel día e a resposta por escrito despois nun informe firmado polo alcalde. Non entendo a contradicción. Coa aclaración, Ahora quedou máis claro. consensúa as dúas partes. O alcalde non foi o que fixo ahora, foi o Fabián. Que hora, Celso? Que hora se non se fixo ahora? Ou del broce. Pois eu digo con el brozador. Claro. E non o quería dicir. Pois eu digo. Cago en día. Se queres unha foto por aí, circular. Fotos, a ver se podes fazer o que queira. Vamos a ver. Moi ben. Unha cuestión. Volvo a decir un momento. Xa dixen aquí un día, eu non entro en consideración do que se dice en plans. Ahora, que se diga, no, sí, porque se eu entrase, se dicen verdadeiras animaladas por parte de alguén. En presuizo do Concello, non falo de que se diga en contra do alcalde, que a mí eso dame igual. Digo en presuizo do Concello. E teño visto algunhas últimamente bastante importantes. Xo dixen en comisións e de momento reservo unha opinión. Pero eu, eso exactamente, non o dixen. Vale? Porque como vou dicir eso se anteriormente habíamos falado dunha cuestión pero eu tampouco escribo, igual que eu non fago os titulares. Vale, claro, eu non fago os titulares. Non, son cousas distintas. Son distintos. Non, espera, vouche contestar as dúas cousas, se me permites, contestas. Eu non minto, o sea, se che dixera que decía eso, que decía xo, pero como vou decir eso se non é certo? Como vou decir que se contestou unhas alegacións que non se contestaron? Home, non son tan idiota. Oi, podome confundir, pero eu non vou decir o que non é certo. Sobre todo, César Sá, pero veñen moitas cousas entrecomillada, sí. Pero, sobre todo, por unha cuestión. Se estamos buscando que veñan aquí os veciños e que se abriu ese periodo e que estamos buscando consenso, para que vou buscar eu máis confrontación? Porque pode vir un veciño e non sería de recibo. Mira, César, con eso aclárache. Eu tamén vin un titular que poñía el PP e el PSOE se enfrentan por un paso de peatones. E que ti, ademais, puseches nunha rede social cousas que eu non había dito. Eu non che dixen a ti que o periódico había posto cousas que eu non había dito. Eu simplemente lle contestei ao periódico cando eu sorprendido me preguntaron que opina usted do tema do paso peón? Que o digan os técnicos. Foi o que contestei. E deso
se desenrolou unha guerra entre o Partido Popular e o PSOE por un paso peor. Vamos, non teño outra cousa mellor que facer, non? E deso se derivou que vos dixéchedes que eu decía as cousas sin pensar. Bueno, pois sí, eu suelo pensar o que digo bastante, sobre todo cando falo con eles, e sobre todo con esas cousas. Ahora, eu non dixen isto así exactamente, eu dixen o que dixen, e o que se está facendo, que para min é o máis importante, o que digan os periódicos non é o que despois é a realidade, e a realidade é que estamos informando aos veciños, que os veciños están vindo por aquí, e que vamos por ese camiño. Ese é o meu camiño a seguir, non é outro, porque non pode ser de outro xeito, porque non teria sentido. Como eu vou dicir aos veciños que se lle entregaron as alegacións que non se lle entregaron. Non teria sentido, hombre. Eu xa digo, podo cometer moitos erros, pero tan idiota non son. Vale. E despois, as limpezas, o que decía desde o consorcio. Hai unha parte, é verdad que yo dixen a Celia, que cando pudera que mandara as albañiles, pero hai unha parte que non liches, ou a mellor non venga, non sei. Que hai outras cousas que nos achaca o noso consorcio que son de coña, non? Como que se hai salmonelosis e demais é culpa do concello, cando non ten nada que ver, non? Que nos piden outra serie de cambios. E iso, non sei se os odiaches ou non, pero tamén veñen aí. Digo con isto, que iso vamos a facer e non hai ningún problema. Pero o que me preocupa non é iso, apuntaba Brais antes. O que me preocupa é o que queren facer con esa instalación. Porque a min, que nos manden pintar e que nos manden poñer unha tela, pois non é un problema. O problema é que nos reclaman 500.000 euros e que por algo no que nós non sabemos nin cal é a cota de participación. Explico. A Xunta de Galicia reclama nos 500.000 euros de mantenimentos e demais cando nós non participamos nos cartos que se recaudan. O sea, o que se lle cobra aos veciños o recaudan eles e logo nós, como quen dice, ainda encima poñemos a cama. Claro, me parece de coña. E despois fan unha liquidación que eles estiman como se fora así, 400.000 euros. Claro, como o Concello de Ribadavia lle sobra, pois imaginamos, non? Bueno, non é unha cousa o Concello de Ribadavia solo, xa expliquei, hai concellos que lle reclaman hasta 2 millóns de euros e evidentemente iso é o que me preocupa. Iso é o que me preocupa, non? Non eses arranxos que o que tiñan que facer, sinceramente, é coller e chamarnos. Porque, mira, pasa isto e se está. A mellor queren justificar outras cousas. Iso é o que me preocupa. Pero, bueno, Javier o sabe que lo dixen nestes días. E despois, César, para que vexas, se dixen o do entroido, é culpa miña. E aí non era con ánimo de mentir. Eu non entroido, eu, como concelleiro, nunca mandei encender esa luz. Ahora, volvo a dicir, eu defendo. Na Feira do Viño, sí que o teño mandado facer. En algún outro evento. E incluso en Semana Santa. E vou seguir facendo, e por eso vanse seguir mantendo. Por eso. Fixe. E incluso se pode facer en Semana Santa. Na Feira do Viño, sí. Bueno, Miguel, pregúntalle ao eléctrico, non me preguntes a min. E non me preguntes a min. Vale? Non me preguntes a min. Non me preguntes a min. É máis, tanto estuve encendida que non é cuestión de discutir, tanto estuve encendido que un ano houve un problema cunha actuación no Castelo por culpa deso. Non me discutas o que eu fixen durante 12 anos, Miguel, porque eu a ti non che discuto outras cousas, e podría. Vale, pero non, estás... Cando vos recoñezo que dixen unha cousa e que me equivoco e que ao millón non a dixen, está poñendo en cuestión. E cando digo o que digo, porque o sei, porque o mandei facer eu, tamén poñedes en cuestión, pois bueno, a la vos. Pero digoche que sí, vale, digoche que foi así. E digoche máis, este ano non dixen que se puxera, digo que estaba valorando se se puxera en Semana Santa, valorando, non sei se é cuestión de facelo ou non, e de poñelo na Feira do Viño, dende logo se fará. O que te estou dicindo, vale? Por tanto, non... É que é unha discusión absurda, non? Pero non queda... É igual que este ano se mandou cambiar. Queda grabado, o sea, acabo de decir que queda grabado. Claro, grabado. Non digo nada máis. Por suposto que queda grabado. Mira tú que tontería. Tamén, se non se pudera poñer por algo, che diría, Miguel, non se pudo poñer por isto. Vale, está. É que non é, creo que non é obxecto de discusión. Vale. Algo máis? Celso, que te estou esperando. Vamos ao asunto. Veña. Vamos a ver.
pensei que vas contestar. Perfecto, mire, vamos Xa a dixen ver. que eu prefiero non contestar. Tú enseñaste aí un poquinho en un papel. Unha notiña pequena que tiña así. Sí. Pois ese é o folleto que temos no balneario de Fresigueiro cando unha persona pide un folleto para saber os precios e os tratamientos que se dan. Unha fotocopia está mal. Ese é o problema da empresa. Pero tú eres o presidente do patronato. Entón, como presidente do patronato, podes dicir á empresa que o mínimo que hai que ter ali é un folleto coas ofertas, dos tratamientos, e dos precios, e do horario. Vai unha persona ali, pedir un folleto, e dá unha fotocopia como a casetilla dun tabaco. Por favor. Eu creo que eso non costa tanto. E iso é importante. Sí. Despois, seguindo con folletos, a oficina de turismo está indocumentada. Non digo indocumentada no sentido da documentación. Non hai un folleto de información turística que sempre hubo nesa oficina. A veces eran fotocopias, porque se acababan os folletos. Pero había fotocopias de folletos informando do casco histórico, informando das rutas do viño, informando das rutas de Safará e informando das casas de turismo rural do noso concello. E aparte deso, tamén as casas rurales do noso concello deben ter folletos informativos do casco histórico de Ribadavia. Si están aí e non están na oficina de turismo, non me vale. Esto me lo dieron hoy a la mañana en la oficina de turismo. Pues llegarían hoy. Lo fui a pedir personalmente. Pues llegarían hoy. María se está. Pero tampoco lo sabía en Fitur, ni lo sabía en Saltar, ni lo sabía en ningún sitio. Y Ribadavia a veces non se iba, pero sempre había documentación e había información. Eso é o que pido, porque vexo que se está abandonando un pouco o turismo e é unha cousa moi importante. Bueno, esa é a miña impresión. Ojalá esté equivocado. Ojalá esté equivocado. Ojalá poida reconocer o contrario aquí dentro dun mes. Non pasa nada. A limpieza do casco histórico é bastante millorable. Sobre todo, falando co tema dos gatos que falaba antes Fidalgo, non se parece mal que sabe polo apellido, non? Bueno, por lo mellor, hai moitas cagadas de gatos, pero tamén hai moitas cagadas de casa. E levase moito tempo sin lavar ninguna calle. Sempre se lavaron as calles. Está chovendo, pero as cagadas dos cascos a chuvia non saben. Nin as dos gatos tampouco. Claro. Entonces, xa non digo, xa só falo do casco histórico, porque a Rúa Ribeiro, aquí non sei, é terrorífico. Hai que ir con 4 gafas en vez de 2, porque cada 10 metros pisas unha, seguro. Tamén. A Policía Municipal tamén podía facer algo coa campaña esa que se fixo de as multas para os carros. O día que se multa unha persona e salga na prensa, seguro que o dono recolle a caca. É así, lo siento por os policías, pero tienen que cumplir sus deberes. Tamén eu cumplo co meu, que leva xente onde me mandan. Señor alcalde, usted prometeu me fai un par de meses que iba a poñer un cartel grande na entrada do parking anunciando unha hora gratis. Está sin colocar, vais a acabar a promoción e o cartel sin poñer. Bueno, levamos 2 meses. A empresa da agua, estou de acordo totalmente con o que dixo Manolo antes. Pero aparte disso, antes de pedir un informe, usted faga o favor, colla un coche, un todoterreno que está no concello, podendo ser vello, para que non veña rayado, como o meu ralleiro, e vai usted hasta a cantación de agua e ven no estado en que se encontra. Millor é que o vexa antes de que pida un informe, porque evidentemente se pide un informe, a señorita que fai o informe, antes de fazer o informe vai procurar que as cousas estén ben. Entón, poñeu o teu coche mañá ou pasado, vai hasta ali e veo, e despois pida o informe. Non o digo con mala intención, digo para que vexa a realidade, porque evidentemente a empresa non vai falar mal dele. E de paso tamén lle recordo que na pista que vais á igrexa de San Paio íbase colocar unha boca de incendios que ainda hoxe está sin colocar e a obra se leva 2 anos feita, e tamén reclamara o servicio de extinción de incendios ou protección civil, como se queira chamar, unha boca de riego que está en mal estado na calle de arriba, que non me acordo como se chama, como se chama a calle de arriba, onde está a foto? Onde está a casa do Andrés? Bueno, a calle do Castro, que hai unha que está en mal estado. Aquí non é un problema porque a maioría delas son casas vellas e se plantan nunha van todas aí. Tamén demando do señor concejal de limpieza que me dixo que cando eu lle propuxen fai 4 meses unha campaña de información para que a xente non bota basura no contenedor
os sábados, porque o domingo non se recolle, e os domingos hai moita xente forasteira en Rivadavia e dá pena ver os contenedores bordando, a parte de que no verão cheira, díxome que estaban pedidos uns carteles informativos a imprenta e aos folletos e ainda non viñan por aí. Recordo yo. Eso tamén está en alto. Vale, hombre, claro, está, porque contrataste ti nunha comisión. Vamos mirar entonces. Bueno, hombre, están unos 12 personas aquí presentes. Veña, eu entro deste debate. E se non, pois estamos a tempo de facer antes Pero do que verán. estaba nunha imprenta, dixe. Dixeche, no, que estabas traballando nese tema e que xa estabas en marcha esa campaña que iba a haber unha campaña de Pero información. que non estaba nunha imprenta, ou si? Ah, pero un imprenta non a comprei. Acabas de falar agora, joder, eu tamén teño sentido. No, eu dixen que estaba... Últimamente estás algo ben. No, dixen que estaban... Non me pagas entrar en outras cousas. No, Estás algo ben. Entra na que queiras, a mí non me amenazas. Ricardo, xa está. A me estás amenazando, non me pagas entrar. Entra na que queiras. No, pero vamos a ver, Ricardo, tú non... Primeiro que tienes que facer é disculparte coa concejala por o outro día por dicir que non lle había que facer caso ou das emergencias e todo eso. Tiñas que disculpar. Porque eso dice unha persona que non ten o poder de Por que me teño que e a ti non o tes. Os técnicos teñen que informar, pero que decide o alcalde e os concejales. Eu non me teño que preocupar. Eu fixen cabagatas con informe en contra de seguridade e de protección civil. Eu vai que está o alcalde e o concejal. Os técnicos informan o alcalde e o concejal. Levamos 5 horas casi. Xa está. Eu salí daqui moitas veces ás 12 da noite, e aguantando Non hostia, digo por eso. aguantando hostia. Celso, non o digo por eso. Hasta denuncias no xulgado. Celso, non o Hombre, Celso, aquí queres temos... escoitar? Sí, escoito. Por favor, non o decía por o tempo, digo. Claro. Levamos moitas horas, Claro, un estamos debate, cansados. un debate Pero- bastante tal. No, que se pode ter, pero non é cuestión. Si non. dicen que estaban Xa en está. imprenta, Xa está. non me di conta, pero Xa eu está. recordo que él dixo que esa campaña estaba programada e que se iba a facer. E dixo en comisión. Estábamos ali 13 personas que Pois estamos xa aquí. está. Vale. Xa está. Eu non quero mentir. Xa Si está. dixen algo que non estaba correcto, eu sei que él dixo que estaba en marcha. Xa está. E non teño E nada contra seguramente che nadie. dixo a verdade. Eu veño aquí a procurar que funcione o mellor Xa, posible. seguramente che dixo a Non verdade. teño nada contra nadie, vale. Señor alcalde, eu pediñe que retirase un contenedor da roupa bella que está feito a Freud. Usted non o retirou. Eu sospecho polo Non que. o retiro. Sospecho polo que. Ahora digoche outra solución. Nada. Pódese retirar cando a casa dos meus andanos que ali non lle estorba nada. A parte de arriba. Porque senón cae moca medio. Pero non. Pero eu reconozco que non me di conta que enfrente hai un negocio. E eu tampouco querría enfrente un meu negocio. Entón, pódese quitar de onde está e subilo para os contenedores de arriba, onde ao paso de Sebra da calle Meruenda, que ali non me estorba. Non lle estorba a nadie porque ali non hai ningún negocio. E para a feira que ven colocamos o comer. Ben. Celso, que? Eran 3. Como? Digo que eran 3. Vamos a ver. Onde era o bar estación antes, un pouco máis para diante, hai un bache. Un asfalto. Se se soluciona rápido, o sea, se se fai arregla rápido, é insignificante. Se o deixamos esperar, o tempo que está, vamos ter problemas despois bastante maiores. E onde a casa do Couto, tamén, o antigo Couto, tamén hai outro bache que está empezando a soltar asfalto, e se o arreglamos rápido, é fácil de solucionar. En cada casa do Couto, ao lado do bar Caracas, vale? Pouco só hai unha casa. Na Casa de Cultura, fai ao favor de dar unha volta alrededor. Non quero dicir nada máis. Dei unha volta alrededor da Casa de Cultura e vean o estado que está. Igual que a calle Extramuros. Limparon ustedes a calle, pero as esquinas da calle contra as casas dos veciños vagan a ver, fagan o favor. E igual co coche que está na calle Extramuros, que vive o veciño a 10 metros, e leva un mes sin mover, e ten medio metro de erva debaixo. O día que se limpou, se lle peta na porta, move o coche a queda a calle toda limpia. E o coche sigue atravesado no medio da calle e sin mover. Un Ibiza, blanco, e o veciño vive a 20 metros. E o reloj do ayuntamiento vais a reparar, non ten algún problema máis que non despois dos cambios. Con respecto, iba a
preguntar eu tamén o tema da limpieza dos colexios. Eu só quero añadir que o Concello debía velar polo cumprimento do horario das traballadoras de limpieza en todos os colegios, en todos, porque están pagadas polo Concello. Entonces, eu creo que todos temos a obligación de cumprir o noso horario, máxime cando as instalacións non están debidamente limpias. Despois, tamén quería pedir que se fixera unha limpieza general, porque se aquilo non sei a quen lle corresponderá, da pista por a parte da fora do instituto, aquela calle morta onde se meten os autobuses, que está bastante chea de bolsas, botes e cousas parecidas. En momento non teño nada máis. Jesús, ben, eso, gracias. Eran tres, vamos... Non, eu non dixen tres. Tres cousas. Vamos a ver. Os robos, entendos como robos, e así os aceptamos. Con respecto da empresa, nós faremos a gestión co da vila termal, pero tampouco me gusta que quede aquí unha sensación de que se fan malas cousas desde aí. Digo porque, claro, hai que poñer en valor todo aquilo que tamén se fai ben. Creo que é unha das cousas que facemos ben. Digo isto porque non sei se exactamente é así ou máis grande, non o sei, pero que si sei é que no último cross galego no cal participou este Concello, buscou a axuda. Unha das cousas que como sempre fan, de ceder máis de 32 bonos neste caso individuais, foi esa empresa gratuitamente para todos aqueles que Non falei máis da empresa. No, por eso, quero dicir que promocionan e se fan un cartel máis pequeno do habitual, terán que... Non, porque os quedaron sin eles. Eu teño claro. Eu, con respecto á actividade de turismo, eu creo que hai, non toda, porque é verdade que tamén hai que dicilo, as axudas non son as mesmas para turismo que había antes, eso tamén hai que dicilo, pero ainda así, o falla concelleira, hai bastantes folletos, e despois hai outros folletos dos que ti falabas, Celso, que evidentemente son de iniciativa privada e que ao mellor non o fan, como antiguamente. Por moitas circunstancias non se fai o que se fai antes, vale? E, bueno, eso nós non o podemos combatir. Temos que facer algo, se non se fai, pero non estou para nada de acordo con que no turismo non se faga, porque o turismo é un compendio de moitas cousas, incluído do que falábamos antes do tema termal, que tamén algo teremos que ver, non solamente o malo, algo teremos que ver. E que pasen por aquí 60.000 personas, algo terá que ver este grupo. E polo tanto, para nada estou de acordo en que o turismo fose a menos. Cada ano sube a unha media de un 10%. E iso temos que cuidar e temos que potenciar. Estou totalmente de acordo. Temos que facer o imposible, por suposto. Pero se tamén nos ten que axudar, mandando algún personal que ainda non nos mandou. Que parece ser que outros concellos xa chegou, anunciaron. Eu non son concelleiro. Xa, por eso non. Ben, o dos cans, estou completamente de acordo contigo, tanto como que os dos carteles fomos nós, e tamén rompo unha lanza a veces en favor da policía, home, porque tamén a veces eu que fui un concelleiro deles e agora sou o alcalde, evidentemente, a veces tamén un traballo bastante desagradable, digo, e non o digo agora por os cans, digo por outra cousa que aconteceu. Onte vin nas redes sociales como non habían multado a un señor que parece ser que estaba encima dunha beira rúa, parece non, cerca do teu sitio. E puxeron os policías deste pueblo como unha maraca, bueno, algúns escudándose sempre no anonimato, non a xente que fala. E resulta que o señor, hoxe a mañá, veu a min, falando claro, a ver se lle quitaba a multa, dicindo que a ver por que habían multado. E porque lle habían feito además o control do alcoholemia. Entón xa está ben, tamén, de que a policía non fai o seu traballo. Sí que o fai. Sí que o fai. Non digo por ti, non o digo. Estou dicindo que é unha cousa que dicen eu a maiores, a maiores. E me consta, que é o que iba a decir, me consta que en algunhas cuestións se ten denunciado a cans. Non solamente por eso, sino por outras cousas máis graves. E quen ten que tomar medidas a veces ao millón non as toma. E non somos ningún desta corporación, nin a policía local. Que quede moi clarito tamén. Por iso quero deixalo claro. E ademais entendo que son robos e así os faremos chegar. E co tema da empresa,
tamén che digo unha cousa, non fai falta que o dixera só o Manol, que xa a mañá Ricardo xa foi pola captación e xa foi mirar o cambio. Moi ben, e agora, que non me esqueza do que decía Brais, ao marxen de, que é importante, ao marxen desas cuestións que vos desei encima, son pequenas modificacións que se sufre por parte do que xa acordamos outro día. Eu invitaríamos, é que eu mañá non podo estar, pero invitaría aos concelleiros a que se reúnan ca técnica, xa non dixe, ca técnica, que valoredes dentro das propostas que ahora nos ofertan outra vez, porque isto é de sempre, hai cambios, a que mellor estivedes os 4 grupos, e eu, pola miña parte, aceptarei a que digades os cambios, se vos parece ben, porque son moi pequenas modificacións, vale? Unha das modificacións era a que xa casi íbamos a facer, porque entendíamos que era así, e ahora a Consellería dice que non pode ser, que é demasiado espacio. Pero bueno, mañá se queredes, quedamos ahora, decides un horario, que deixo encargado ao secretario, e que fale. Eu non podo estar porque teño pleno, non podo estar. E, con respecto ao Pexón, o mércoles, día 2, isto digo para todos, non para os portavoces, nin para ninguén máis. O mércoles, día 2, ás 17:30, temos unha reunión cos relatores do Plan Xeral, aquí no Concello, vale? Entón, estamos todos os concelleiros non solamente invitados, sino obligados a participar, vale? E a partir de aí, pois veremos como vai a cousa. Moitas gracias.